Ben, pois, aínda que Karin se quedou sin aplauso, porque como tiñamos moita fame non lle aplaudimos, non? Pero bueno, lle aplaudiremos despois. Sorry about that. And thank you. Agora, bueno, estaba Enrique facéndome notar que hoxe falan tres enxeñeiros, porque Carreira tamén é enxeñeiro, Karin é enxeñeira e César é enxeñeiro. E volvendo ao que dixen cando empezamos a sesión, que algúns non estabades, falar desta cuestión nos fixo darnos conta de que en Galicia casi ninguén está estudando que pasa coas persoas arredor do leite. Hai algunha que está estudiando en Barcelona. Hai algunha que está estudiando en Barcelona e ven aquí, e ven aquí, e ven aquí, efectivamente. Entón, bueno, pois buscando, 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 para falar de Irlanda sabíamos quen, e para falar de Suecia tamén, porque coincidía que estaba por aquí, pero quen falaba da evolución das formas de organización dos labregos e das labregas en Galicia nos últimos tempos, para falar do que queremos falar agora, ademais, que é o que está pasando, non? É evidente que hai formas de representación que están en crise, formas de organización societaria que están en crise, os sindicatos, asociacións profesionais, a última folga do leite, bueno, evidenciou precisamente que aí hai cousas novas, non? Que están aparecendo, como a Agromuralla, en fin, que hai xente que a mellor fai menos ruído, pero tamén está cambiando cousas dunha forma máis local. Bueno, pues queríamos dar conta un pouco de todo isto, non? Do que queren as persoas e non do que quere o leite que vai polos mercados. Solamente, que iso tamén é moi importante. Entón, para facer esta intervención, despois de verdad que lle din moitas voltas e repasei todos os antropólogos, sociólogos conocidos, acabei chegando á conclusión e, bueno, logo de consultalo, pois, todo o mundo me decía que era boa idea e teño que agradecerlle a él que o fixera. Xoán Carlos Carreira aceptou facer un pouco unha reflexión que forma parte da súa propia experiencia vital, non? El, moi novo, foi organizador xa na transición, ou aínda na transición, dos primeiros sindicatos labregos en Galicia, en concreto o Sindicato Labrego Galego, das comisións labregas chamadas, e, bueno, na súa experiencia profesional como enxeñeiro, profesor, académico, director da Escola de Enxeñería de Agrónomos de Lugo, nunca perdeu, primeiro de peritos, el ojo de agrónomos, nunca perdeu a relación co mundo agrario, co mundo rural, e, sobre todo, a visión que desde dentro e desde fora nos permite, bueno, en fin, pedirlle a él que faga este percorrido. Por suposto, aquí hai máis xente con moita experiencia, incluso con moita longa experiencia vital, incluso nas outras comisións labregas, non? Falando das comisións labregas, non? Fouceterra, por falar da prehistoria. Pero, bueno, a partir da intervención de Carreira, queremos, digamos, entrar de vez no centro do asunto que temos, que é esa crise de representación e a forma que houbo, porque o pasado pesa moito, polo que vemos, e hai de representar os intereses distintos do mundo que se move alrededor do leite en Galicia. Respecto do mercado, respecto da política, respecto deles mesmos, a relación entre eles, etc. E, sin máis, pois, xa lle dou a palabra a Xoán Carlos Carreira para que nos fale das mudanzas, das formas de organización e asociación no sector leiteiro desde 1975 até hoxe. Cando queiras. Bueno, pois boas tardes. Bueno, como dice Tito, eu supoño que teria que haber alguén que podera falar deste mellor que a mí, pero bueno. Tres consideracións rápidas antes de empezar. Eu, polo que escoitei pola mañá, que ademais non interviñen para que non me reñira Tito de que falar cousas que non veñen a conto, eu creo que eu vou partir de un esquema de ideas ideolóxico desde ese punto de vista que eu creo que polo que escoitei é minoritario nesta sala. Eu creo que a xente en xeral que interviu partiu dun esquema de ideas un pouco diferente do meu, non? Polo tanto,
vaya por diante eso, sobre todo sin entrar no debate de fondo, porque eu creo que non hai un único modelo que sea inevitable, non foi imposto por designio divino, non? Que hai máis modelos, non? E en segundo lugar, dúas cousas máis sobre o que vou falar. Primeiro, que hai xente, nesta sala hai algunha persona, máis dunha, que probablemente sepan das cousas que vou falar máis, porque se viron de maneira máis directa, ou se viron desde outra perspectiva, e demais. Por lo tanto, supoño que incluso poderán contradicirme o que diga, non? E en segundo lugar, que aquí se fan xuicios de valor e valoracións que das que eu teria tamén bastantes argumentos para contradicirme a mí mismo. Pero eu creo que están postas aí porque isto se trataba de debatir e, polo tanto, pues, eu creo que está ben que se debata e como admiten, efectivamente, moitos matices a veces están expostas sin demasiado matiz, non? Pero, bueno, eu creo que para o que se pretende, vale, ¿no? Entonces, dito isto, posta a venta de la ferida, pois, empezo, ¿no? Ali polo ano 76, 77, non me acordo xa moi ben, 25, as manifestacións, Acabo de cargarme. Sí. Decía que digamos as consignas que máis escoitaban nesas movilizacións moi masivas, posiblemente, eu creo que das máis masivas dos últimos 40 anos, decían, nós non somos empresarios, fora a cuota empresarial, nós non somos empresarios. Bueno, era como unha reivindicación de, digamos, do carácter campesiño, é dicir, o campesiño non é, labrego non é o mismo que empresario, non? E digo, nos últimas movilizacións, eu escoitei xa varias xente que decía o contrario, se reivindicaba. Non, xa, pero deixo minimizado. Exactamente. Deixo así. Decía que nos últimos tempos, normalmente nas últimas manifestacións, a xente reivindicábase o contrario, como empresaria, como profesional. E digo, bueno, pois que cambiou tanto en 40 anos como para que a xente que traballa da agricultura, da gandería, pase de reivindicarse como campesiña e non querer ser tratada como empresario, ao contrario, a querer ser tratada como empresaria e non como campesiña, non? Ben, pois bueno, isto un pouco era o que, non? Digo que podíamos facer. Bueno, eu empezo por unha breve cronoloxía, que xa digo que aquí hai xente que probablemente poda desto falar bastante mellor que a min. Do que eu recordo da final do franquismo, da transición nos anos 70, as primeiras, as imaxes que están aí son as que tiña eu, que dizer, habría probablemente outras que poñer, pero bueno, perdonaredesme que poña estas. Eran loitas locales para a defensa da terra, que si as encrobas, si as celulosas, si en contra da central nuclear de Xove e demais. E despois hai a loita máis generalizar, que é a loita contra a cuota empresarial da Seguridade Social Agraria, que se produce fundamentalmente nos anos 70, na segunda mitad. Ao mesmo tempo fracasa os intentos de formar un sindicato unitario a partir dos xermes sindicales que existía e dá lugar a varios sindicatos, depois volvemos a falar, que xurden ligados fundamentalmente ao nacionalismo, ao PC ou a UGT, que tiña naqueles momentos menor incidencia.
desde o punto de desde outro punto de vista é a dereita que se mantén, digamos, ainda a expectativa desde o punto de vista organizativo, non? Ainda manténdose a expectativa desde o punto de vista organizativo que engañase as primeiras eleccións a cámaras agrarias con, digamos, con siglas ad hoc para cada... En Coruña era a Unión Sindical Agraria de AUSAC, se non me equivoco, en Pontevedra e en Ourense eran... iban como Unión de Agricultores e Ganaderos, se non me equivoco. Jóvenes agricultores existía, pero en menor medida, sobre todo na Coruña, algo en Lugo, e en Lugo fundamentalmente a dereita foi como independentes, eran candidaturas independentes, pero revestidas de distintas formas é que engaña as eleccións, digamos, da Cámaras Agrarias, ¿no? De entre os sindicatos que nacían da clandestinidade, bueno, depois falamos sobre eles, pero bueno, teñen resultados unos mellores, outros piores, pero bastante minoritarios en relación a esa, a, digamos, as forzas da dereita agrupadas de distinta maneira, ¿no? A finais dos anos 70, xa non lembro ben se no 78, no 79 ou por aí, non me acordo, dase unha primeira folga do leite, impulsada, se non me equivoco, daquela en solitario polas comisións labregas, que é un fracaso. Desde o meu punto de vista, vistas a estas alturas, é un fracaso. O seguimento limitado, acaba con enfrentamentos dentro do sector, e, polo tanto, acaba en un fracaso que vai condicionar tamén un pouco o que ocurra dali en diante, ¿no? Na década dos 80, digamos, ben o que caracteriza, digamos, é as consecuencias previas e posteriores da entrada no mercado común. Algún sindicato xa comeza movilizacións previas á entrada, dicindo, argumentando que a produción de leite vai se ver afectada, e creo que na segunda mitad, alo polo 86, 87, non me acordo, se crea a Plataforma en Defensa do Sector Lácteo, que agrupa casi todas as forzas sindicales, políticas, eu creo que actuantes no sector. Daquela, me parece que só queda excluído o PSOE, que era goberno en aquel momento, e que, polo tanto, era a quen se dirixían, digamos, as reivindicacións. Nos 90, na primeira metade, volvense a producir tratoradas e mobilizacións contra as cotas do leite. Aí, neses anos, tamén xurde o problema de Larsa, e tamén como reivindicación nace o da creación do Grupo Lácteo Galego, que de unha ou outra maneira está presente nesas mobilizacións, ¿no? Na segunda metade, comeza a aplicación efectiva das cotas, novas tratoradas, novas mobilizacións, chegamos xa ao século XXI, hai unha etapa, eu creo que máis ben de desmoralización, parece a min, ou desmobilización no sector. No goberno bipartito crea esa mesa do leite, creo que sacan un contrato homologado, pero con carácter voluntario ou algo así, pero dá a impresión de que, con todo, non abonda para avanzar significativamente na satisfacción das reivindicacións do sector. E xa está na segunda década do século XXI, na que estamos, nos encontramos co fin das cuotas do leite, a entrada na crise económica, crisis de precios, creación dunha nova plataforma en defensa do sector lácteo, novas tratoradas, novas mobilizacións, e hasta aquí chegamos un pouco. Dá a impresión ao mirar marcha atrás que estamos dando voltas durante casi 40 anos ás mesmas reivindicacións, ¿no? E digamos, pasamos por etapas de relativa estabilidade con etapas de gran movilización. Non se pode dicir que non sea un sector que se ten mobilizado de maneira masiva e constante tamén, ¿no? Pero dá a impresión que sin
conseguir grandes avances nas reivindicacións básicas, non? Bueno, para caracterizar un pouco o sector e poñer sobre a mesa outro tema, primeiro había que empezar, que a mellor de decirlo aquí, pois non é ben recibido, pero decir que Galicia é algo máis que o sector lácteo. A veces dá a impresión, polo que dicen os medios de comunicación, polo que dice a polo que atención que lle presta a economía, a política, as universidades, a academia, se meña que en Galicia non haber outra cousa que o sector lácteo. Pois non, hai máis. É importante, pero hai máis. Se nos guiamos da enquisa sobre a estrutura de explotacións agrarias, o número de explotacións representan o 13% das existentes en Galicia, aproximadamente. Eso das estadísticas xa se sabe que é así un pouco... Pero, bueno, tomemos os datos como orientativos, non? Tampouco toda Galicia se dedica á produción de leite. Xeográficamente, pois a zona de produción de leite, se fixéramos un análise estadístico por digamos, orientación productiva, poderíamos delimitar a zona xeográfica de produción de leite aproximadamente, tampouco tomedes en digamos, en sentido estricto, pois nas comarcas que están dentro desa línea de color negro algo grosa, non? Ben, en esa comarca efectivamente se produce casi o 70% da produción forraxeira de Galicia, pero só o 4% da produción de viño, por exemplo, e sobre o 30% nada máis da produción de patacas, da de horta ou de prados. Nesa zona só hai o 30%, o 36% dos prados de Galicia. É dicir que, está en unha zona que se miramos, se neste mapa puxéramos a calidade dos solos de Galicia, pois estaría na zona de solos de mellor calidade, por así decirlo, en principio, ou máis aptos para o cultivo. As explotacións e as parcelas son dun tamaño maior á media de Galicia, a carga gandeira tamén é maior, é dicir que se dan unhas boas condicións desde ese punto de vista para que para a produción agrogandeira. Sin embargo, si miramos outros datos, non parecen ter un efecto moi contundente sobre outros aspectos que se acostumbran a presentar como que son males do medio rural. É dicir, esa é unha zona que, a pesar de ter unha maior porcentaxe de población activa agraria que outra que o resto de Galicia, sin embargo, é unha zona das menos densamente pobladas de Galicia. Bueno, depois, se queredes, dou algún dato demais. E en canto a renda bruta por habitante, na media desas comarcas que tedes aí, que se dedican á produción de leite, estaríamos en 14.000 euros por habitante, e a media do rural, se entendemos por rural, a zona que o Instituto Galego de Estadística dice como zona pouco poblada, que serían 13.000 euros, pois é un pouco maior, pero non tampouco significativamente maior. Por lo tanto, deixámolo aí como datos bons ou malos. O que me interesaba subliñar a min, que si nos encontramos, xa digo, dentro do punto de vista xeográfico, por unha zona limitada de Galicia, non toda Galicia é leite, e desde o punto de vista do propio sector, eu creo que o que habría que poñer sobre a mesa é se realmente estamos diante dun sector homoxéneo ou non. A veces falamos do sector lácteo, mas para un sector homoxéneo. E eu creo que non o é. A miña formulación é que non é un sector homoxéneo. É dicir, que probablemente se precisaría estudiar máis a fondo, pero por caricaturizar, eu diría que hai dous modelos. Existen explotacións que se achegan moito o que podría ser típico do que chamamos a gandería industrial, concebidos cada vez máis como empresas e os titulares como empresarios ou como empresarias, donde se externalizan cada vez máis os traballos,
donde a xestión ocupa unha parte moi importante da, digamos, da xornada laboral, por así decirlo, da persoa que é titular, e que están nunha concepción, nun modelo que obriga ou se concibe únicamente a través dun medre continuado. Aquí tamén se falou pola mañá. Cada vez máis volumen de producción, cada vez máis grande, cada vez máis. Frenado posiblemente algo pola crisis, pero creo que sigue habendo esa idea. Por outra banda, tamén caricaturizando, porque seguramente que hai moitas situacións intermedias, están aquelas explotacións que siguen a ser concebidas como explotacións familiares, que poderíamos ainda considerarlas campesiñas, en certa maneira, con un número de cabezas de gando que se adapta ás posibilidades e disponibilidades que ten a familia para atendelas. Non? Aquí, bueno, aquí está unha táboa sobre a que habría moito que debatir, pero que vemos a marxe neta por unidade de traballo. Se a viéramos por unidade de superficie ou por unidade de gando, é evidente que as pequenas son máis eficientes que as grandes, ou polo menos as de tamaño medio. Por unidade de traballo, non tanto así, vedes que hai variacións, pero, digamos, ese marxe neto que só ten, pois nunha se dedica fundamentalmente a remunerar a mão de obra familiar, en outras, digamos, fundamentalmente concebido como un beneficio. Non? A concepción, que dixía antes, de un tipo de concepción ou outra. Porque fago referencia a isto, ou diría que habería que plantearse si estamos diante dun sector homoxéneo, porque, evidentemente, si non estamos, probablemente as necesidades organizativas de reivindicación e demais serán diferentes, e eu creo que son diferentes. A veces solo falamos de un modelo, o que normalmente, digamos, se ten imposto un modelo máis ben empresarial, pero hai outras necesidades. Iso leva a digamos, probablemente, e iso sería un tema de debate, a necesidades de tipos de organizacións distintas e tamén as reivindicacións probablemente tamén sean diferentes, non? O que necesita cada unha delas. Ben, non insisto nesto porque supoño que isto dá para debatir e probablemente o podamos facer. Non? Desde o punto de vista das organizacións que actúan no sector, eu empezaría por facer unha pequeno análisis das cooperativas. As cooperativas que hai hoxe en Galicia, no sector do leite, non teñen nada que ver, porque a veces tamén, como falamos de cooperativas, e decíamos na comida que quen critica a xente de Galicia de ser moi conservadora ten absolutamente toda a razón. Entón, temos unha idea na cabeza e pensamos que a cousa sigue sendo así per século a século, non? Pero estas cooperativas non teñen nada que ver cas cooperativas das que falaban Avelino Pousantelo ou outra xente das cooperativas de explotación comunitaria. Nada que ver. Estamos falando de outras cooperativas. A millón incluso deberíamos empezar a darles nombres distintos, porque chamalas da mesma maneira se transmiten a veces na opinión pública conceptos diferentes. Bueno, estas cooperativas que, do meu punto de vista, para min toman, aparte das que veñen de más atrás, Feiraco, Leime e demás, comenzan a tomar forza fundamentalmente na década dos 80, 90. ¿No? E nacen fundamentalmente como suministradoras de insumos, piensos, evidentemente, fitosanitarios, zoosanitarios e demais, adubos. Actúan tamén posteriormente, creo que nunha fase posterior, como prestadoras de servicios. Por lo tanto, e desde este punto de vista, pois, contribuyen
inconscientemente apuntalar un modelo de gran uso de insumos, porque además hay un interés en eso, ¿no? Eu digo que para mí o seu papel nunca estuvo claro, nin dentro nin fora das cooperativas. Eu creo que alguén non dixo pola mañá, pero eu creo que sí, estuveron máis preocupadas moitas veces de, digamos, de coller parte do campo sindical ou ser uns actores máis nese terreo que outra cousa, non? Actuaron moitas veces como primeiros compradores, concentrando a oferta, facendo as poxas aquelas que, bueno, mentre eran a alza iba todo ben, pero cando teñen que ser a baixa vai mal. Tampouco chegaron a asumir, digamos, un papel decisivo na dar o paso para, digamos, asumir a industrialización do leite que producían, hagas excepcións. Eu aí non teño moi claro se por un falta de idea clara, por un falta de apoio decidido por parte das administracións, non sei. Eu tamén teño a idea de que moitas veces a proximidade, digamos, política á consellería, en distintos momentos, eu creo que teño a impresión de que máis ben foron utilizadas moitas veces para proxectos que non estaban nada claros. Do grupo lácteo hasta o último de alimentos lácteos, non? E eso non contribuiu, creo, nada a que se profundizara en este terreno. E isto digo con carácter xeralizado, eso non quere dicir que non haxa casos localizados que callaron, tuveron un impacto moi positivo no sector, pero, digamos, como opción para articular ou artellar o conxunto do sector, creo que non funcionou, non? Deixo aí o tema das cooperativas, que dá para moito falar, pero, bueno. En canto aos sindicatos e asociacións profesionales, se comenzamos a botar a vista atrás cara ao final do franquismo, na transición, onde se mantiñan as hermandades de labradores e gandeiros, había uns cuantos xermes sindicales, pero moi, moi limitados, con moi escasa incidencia. Das comisións labregas impulsadas do UPG, das comisións campesiñas impulsadas do PC, a FTT, recordo a pouco, me parece que tiene moi pouca implantación. Das comisións labregas posteriormente divídense en dúas. Xurden tamén cara nos primeiros tempos da transición, digamos, asociacións que tratan de bordear a legalidade, porque os sindicatos non estaban legalizados e que actúan de tapadeira legal de algúns sindicatos. Todo este, digamos, conxunto que era de movimentos que eran bastantes, pero cada un deles con relativamente pouca incidencia, intentan, digamos, confluir nun sindicato unitario que fracasa, ¿no? E dá lugar, en principio, ao nacemento de tres sindicatos daquelas: as comisións labregas, o sindicato labrego galego, o sindicato agrario galego e as sociedades agrarias, ¿no? E tamén actuaba a FTT, xa digo, de xeito máis reducido. Esta máis ou menos era a situación cando se desencadena a loita contra a cuota empresarial da Seguridade Social Agraria, que, digamos, implanta as comisións labregas como o sindicato mayoritario no sector en aqueles momentos. Dentro, digamos, do ámbito ideolóxico da dereita, existía xa a Jóvenes Agricultores como asociación legal e de unha maneira homologable aos asociacións que podía haber en Europa en aquel momento. Sin embargo, desde o meu punto de vista, a dereita ideolóxica en Galicia non chega a optar claramente por unha organización sindical, senón que
sin ter organización e unha opción organizativa clara, xoga distintas cartas. De feito, eso se manifesta, como dixen antes, nas eleccións a cámaras agrarias, pero sin ter unha opción clara, non? As cámaras agrarias nunca chegaron a funcionar de maneira efectiva, porque eu creo que, por unha parte, desde a administración non tiñan moi claro que facer con elas, e desde o punto de vista, quen ganou as eleccións, que era a dereita, a través das distintas siglas e formas organizativas, tampouco tiña demasiado interés. E, en canto aos sindicatos nacidos da clandestinidade, pois sempre defenderon que había que eliminalas e que o seu patrimonio tiña que revertir nos sindicatos. Por lo tanto, ninguén tuvo interés en facer nada con elas, probablemente fora o mellor, non sei. O caso é que foron esmorecendo hasta que definitivamente, despois de deixalas reducidas as cámaras provinciales, acabaron desaparecendo no 2006, se non me equivoco, non? No sector lácteo que se consolidan son tres sindicatos, Comisión Labregas, Jóvenes Agricultores e Unións Agrarias, que nace un pouco máis tarde, con seus pros e seus contras, moitas veces son alcumados de falta de independencia por ter unhas vinculacións máis ou menos evidentes con partidos políticos que condicionan de unha maneira que se reivindica, como se reivindica e cando se reivindica. Pero en calquer caso, si son as organizacións actuantes no sector de unha maneira continuada ao largo do tempo e de unha maneira clara, non? Na última década, creo eu, a mellor un pouco antes, e unido probablemente nun contexto de desprestixio da actividade política, sindical e demais, eu creo que xurden, hai intentos de constituirse como forza negociadora novas organizacións chamadas profesionales, empresariales, moitos se reclaman a políticos e demais. Que van dar de sí? Non sei. Está claro que, logo, novamente, entran no terreo dos sindicatos e o seu éxito, pois, non sei, será a cuestión de ver como se vai desenvolvendo no futuro, pero aquí falábamos máis ben de pasado, de presente, non de futuro, por lo tanto, non sabemos que é o que dará de sí. No texto que vos deron, eu facía tamén, inda que non é exactamente unha cuestión organizativa, o tema da, da cuestión técnica de investigación, de desenvolvemento ou divulgación no sector, non? Porque a mí me parece que é un tema moi importante. Hai 40 anos, pois, dentro da administración había un certo traballo de experimentación, de divulgación técnica a través de organismos que xa desapareceron, casi todos eles. Ainda continuou un certo tempo despois da desaparición destes organismos, pero pouco a pouco a administración foi abandonando ese labor, incluso os centros de investigación cos que conta, de iso César sabrá decir máis que a min, pero non creo que esta, do 2010. Claro. Digo que tampouco recibiron demasiado apoio, co cual todo eso foi esmorecendo. E no que se refire ás universidades, creo que seguimos un pouco alleos ao que pasa no país e ca investigación como unha forma de como un xeito de escalar na nosa carreira profesional, pero como consecuencia de todo isto, eu creo que o labor de experimentación técnica, de divulgación, de demais, quedou nas maus das empresas. As empresas que venden insumos, fundamentalmente, que foron as que fixeron esa labor de divulgación, estendendo alternativas, solucións, que poden ser boas ou malas,
pero que lógicamente e legítimamente responden máis aos seus intereses económicos que a un estudio riguroso de se iso é bon ou é malo. ¿No? Polo tanto, unha vez que se cedeu esa iniciativa da divulgación técnica, da investigación, da experimentación e demás, ao poder económico, ás empresas, todos os demás, desde os consultings, as universidades, as asociacións profesionales, e demais, non fixemos máis que actuar moitas veces de correr de transmisión amplificando ou estendendo un determinado modelo que pode ser bon ou pode ser malo, pero en calquer caso responde a unhos intereses determinados. Iso sempre agás excepcións. Non, eu falo sempre en xeral, sempre en excepcións. Ben, en resumidas contas, por resumir, e a xeito de resumir. Desde o meu punto de vista, nos últimos 40 anos, as formas de organización no sector mudaron moito, pero conservan moitas das características que tiñan no final do franquismo e no principio da transición. As cooperativas, xa dixen, bueno, insisto, a mín pareceme que se meñan máis interesadas en actuar de intermediarias, porque ao final acaban facendo un papel de intermediario case empresas, ou de actuar, de ser un actor máis no campo sindical, que por dar ese outro paso que parece que vemos en outros países de asumir, desde o punto de vista económico ou empresarial ou como que irades, pois, digamos, a industrialización ou a transformación dos produtos dos seus socios. Non? A razóns, non sei se aí, bueno, haberá xente aquí que poda decirlas mellor que a min, non sei se por falta de unha política clara por parte das administracións ou por falta de un proxecto claro dentro do cooperativismo. En canto aos sindicatos, a mí me parece que dentro do que son os sindicatos nacidos da clandestinidade e, polo tanto, da loita contra a ditadura, eu creo que non teñen moi ben claro que deses dous sectores, se é que existen, e se a miña tesis vale, eu creo que intentar agrupalos desde o punto de vista de reivindicativo e demais leva un pouco, creo que a que non se enfrenta ben ao problema, non? Porque dar respostas igual a realidades diferentes, eu creo que non é adecuado. E iso non quere dicir que non este claro, que non teñan claro a nivel teórico. Eu creo que probablemente as necesidades e as reivindicacións inmediatas dun sector en continua, digamos, proceso reivindicativo, mobilizador, pois é complicado. Non? E en canto, digamos, a base social mayoritaria no rural que da dereita, eu creo que sigue sin xogar únicamente a baza sindical. Si a xoga, de maneira colateral, pero eu creo que intenta actuar, interactuar no sector desde outro tipo de asociacións. Asociacións de tipo profesión, chamadas profesional, corporativo, técnico, ou de outro estilo, desde outros distintos puntos. Non? Unha práctica que, en todas maneiras, dá a mi impresión de que tamén está sendo asumida dunha ou outra maneira pola base social destes sindicatos, digamos, nacidos da clandestinidade. Non? E dito eso, xa non digo nada máis. Sí, por abrir o lume mentras vades pensando por onde intervir. Bueno, gracias polo esforzo, porque a verdade é que non era doado e eu creo que enfocas algúns das cuestións que hai que discutir, como ti ben diste, non eres dogmático, faz xuicios de valor, pero
non se trata de discutir o xuízo de valor, senón a película, non? E a min fazme reflexionar sobre unha cousa que, bueno, aquí Daniel Lanero, que estudiou moito ese período da transición, que eu creo que antes víamos a continuidade en Irlanda, a continuidade en Suecia, nós non temos esa continuidade, porque temos un réximen de dictadura sin libertades, sin sindicalismo libre e sin que a xente poida decidir que fai durante 40 anos, e iso son moitos anos, non? E logo temos outra cousa que eu creo que non somos conscientes, por eso quería que empezaras e o fixeche nesa lógica, non? En como empeza todo nunha lógica política antifranquista, que non ten nada que ver coa profesión, nin co, ten que ver con outras, con outro tipo de reivindicacións, non? E nese contexto, eu, bueno, non é para discutir isto, pero sí que quero poñelo diante, porque cada vez teño máis claro que as cámaras agrarias, que ti mismo dices que non se sabía moi ben o que eran, que duraron hasta 2006, á vez que había cooperativas, sindicatos, no fondo, eu creo que hoxe sí que sabemos o que foron. Foron un instrumento moi inteligente das élites locais e dos poderes locais que gobernan o territorio vinculados ás alcaldías e ás candidaturas, etc., para perpetuar a quen mandaba antes da morte de Franco localmente. Eso foi o instrumento das cámaras agrarias. O asombroso é que, a pesar de tanto antifranquismo, ninguén rompera con elas, porque, dunha forma moi inteligente, deus a entender que eran como os parlamentos do rural. Non, se había eleccións ao parlamento, multipartidistas, tamén había eleccións ás cámaras agrarias, bueno, temos aquí o último presidente da Cámara Agraria da Coruña, non? O asombroso que aínda duraron, pois, 31 anos, non? Iso é realmente asombroso. Eu creo que iso é auga pasada, non move muiño, pero dá a entender en que medida aínda hoxe seguimos redefinindo as formas de asociación dos labregos, non? Das labregas. E logo hai outra cousa que te dixeche que eu creo que é moi... Pero, bueno, isto é, digamos, unha acotación de historiador, non? Pero hai unha cousa que me parece moi importante, acotación de historiador, pero sirve para entender por que neste momento estamos tamén como estamos, non? Hai unha cousa que me parece moi importante que ti deslindas, e é a cuestión de que, como a realidade é moito máis complexa que un sector, o sector leiteiro é moi complexo en sí mesmo, é moi diverso, claro, pois as demandas, as necesidades e as organizacións tamén teñen que ser diversas. E eso tal vez é o que está ocurrindo hoxe. O sea, se está a efervescencia que hai no sector está respondendo a esa diversidade de intereses, de dimensións, de trayectorias, de posibilidades. Ten que ver co mercado, por suposto, pero ten que ver coas decisións que en cada explotación están tomando tamén, non? E eu creo que isto foi algo que na lógica do sindicalismo que ven do antifranquismo ou que ven da política ou dos partidos, pois non se dimensionaba exactamente, non? Non se poñía diante da mesa, a diferencia do que vimos que ocurría en Irlanda ou que ocurría en Suecia. Son asociacións que defenden intereses de productores. E, bueno, nos decía Karim Martin que a partir do ano, bueno, nos últimos 15 anos houve un sindicato moi moderno, moi liberal en Suecia, que decía, non somos modernos porque estamos contra a regulación. Bueno, de acordo, pero é unha forma de plantearse, para ben ou para mal, eso xa é outra cousa, a intervención na defensa dos intereses, non? E eu creo que esa idea túa, que por outra parte é bastante evidente, eu creo que é importante, non? E me gustaría que discutiremos tal vez sobre ela. E logo hai outra cousa que me chama moito a atención tamén, que é unha continuidade paralela a das cámaras agrarias, pero que ainda chega hasta hoxe, que é a da mesa e o grupo lácteo, non? É dicir, todo o mundo xunto, remexido, como dice algún colega noso, é dicir, todos somos iguais, todos defendemos o sector, non hai diferentes intereses, hai un único modelo que, ao final, claro, visto en perspectiva, a conclusión é nunca se conseguiu nada. Se foi todo un estaribel, un trampantoxo, que, ao final, non deu lugar a ninguna solución concreta para ninguén. A ningún novo modelo, a materialización dun modelo bello, é un pouco o balance que eu fago, a sensación que eu teño. Pero, bueno, como aquí eu falo desde fora, e logo, pois están os que viven deso e os que traballan, e les dirán, vamos, me permito o luxo de decir todo isto, non? Pero o que nos interesa é ter a súa opinión,
moi especialmente a partir de agora. Pero, precisamente, a visión do observador que dice levamos desde o ano 87 falando do Grupo Lácteo, seguimos discutindo ese asunto, cando ninguén, bueno, cando todo o mundo dice moito tempo que iso, non sei, que iso é unha cousa bella, ¿no? E seguimos coa cuestión das mesas do leite e de todos xuntos nalgúna dirección, pero claro, non temos un plan como do goberno irlandés, nin temos unha sociedade rica e movéndose como a sueca. Entón, non sei, deixo isto encima da mesa, simplemente para dar palabras. Unha palabra. Bueno, eu co criterio de tamén de abrir o debate, máis que unha pregunta a ti un pouco. A ver, eu faría a ver se non me estendo demasiado. Primeiro, que a situación é totalmente diferente, iso non é ningún secreto para ninguén, non? De falarmos de cando entramos no mercado común hoxe. Entón, o que pasa é que hai que mirar, a valoración é positiva ou negativa? Pois como todo na vida, non? Ten grandes esquinas e grandes historias, non? O que non vale é o discurso. Está claro, eu, pola miña edad, fui un actor principal en todas as facetas do sector dende fai moitísimo tempo, non? Entón, eu creo que, basicamente, estamos ante unha situación que eu valoro a positiva. Eu creo que os logros conseguidos foron positivos. Non considero que fora un desastre que pasou, todo o contrario, non? Entonces, agora, que marco nos encontramos agora? Bueno, pois os sindicatos, pues sí, non son capaces de facerlle frente, igual que pasa nos outros sectores da sociedade. Eu parto da base que o sector dou un paso importante que se integrou na sociedade viva, na sociedade de non dar pena, de... Digamos que agora os ganderos non están esperando por salvadores, como estaban cando eu naqueles momentos iba de salvador, non? Non, agora son profesionales que viven e que ten un medio de vida digno. O que eu me pregunto é se se pasan de voltas. Para min o problema é que modelo productivo temos, non? Creo que valoro hasta aquí. O que hubo era imposible que en Galicia seguíramos co 30% de mão de obra activa no campo, o modelo das explotacións era inviable, e hoxe temos un texido produtor importante. E con unhas lagunas, para min, desde logo, hai temas que non vale a pena darlle máis voltas, creo que a batalla cooperativa está perdida, a batalla do Grupo Lácteo está perdido, e non merece a pena, pode quedar un nicho de mercado, pero como grandes eixos de traballo, creo que é un discurso pasado. Entón, se todo está pasado, entón, que situación temos? Unha producción moi forte, creo que temos un modelo productivo que pode ser cuestionable, pero hoxe aquí escoitado, a máis o que xa sabe, sabemos a información do sector, non é un modelo irlandés para competir ao último céntimo de costo, pero, bueno, tampouco os modelos da Europa que antes se produce o leite non son moito mellores que os nosos. Creo que temos un modelo productivo bastante máis interesante coa de moitas zonas de Europa, non? Volvemos sempre, cal é o punto de equilibrio? A que tipo de modelo de producción imos ir? Imos a vacas en estanterías? Imos a vaca en prado? Pois eu creo que ningún. Eu creo que temos un modelo de producción bastante atinado, non? Que vai a pasar cos temas das organizacións profesionales? Pois eu creo que é un totum revolutum e que xa o tempo lo irá aclarando. Pero para min hai uns eixos básicos. E os eixos básicos son de que o sindicalismo como línea de esquema, digamos, de fábrica, de que eu son un produtor e vou a negociar con ese o precio do meu produto coa pistola na mesa, eu creo que iso que está pasado. Creo que aquí hai dúas vítimas claras da cadena, que é a industria e a producción. Entón, o modelo é que non vamos ir, polo tanto, a unha industria donde os produtores sean os donos dela, non vai haber, se acabou o Grupo Lácteo non é posible, non vai haber. Entón, o problema é como vai a ser o marco de entendimento entre a producción e a industria. Eu creo que non queda máis alternativa que os sindicatos que hai, ou as novas organizacións que aparezan, ten que ir a un marco de entendimento coa industria a narices. O modelo de aquí
márcanos as líneas, marcas a distribución. En canto ao comercio e en canto aos costes de produción, estamos nun mercado aberto a nivel mundial, con grandes operadores, e, bueno, Lactalis é líder en España, en Francia xa non digamos, vimos que tamén en Suecia, e por aí. Non estamos con grandes operadores que nos poden, podemos estar vivindo nun escenario donde a deslocalización industrial xa é totalmente é unha amenaza seria. E a productiva tamén. A productiva tamén. Entón, eu creo que e perdonad que me estenda, pero a ver se son capaz de centrar ben a miña idea, non? Creo que neste momento a alianza da sociedade economicista do país parece que non temos peso, nin os grandes capitales galegos, que tamén os hai, non se lleve interés de invertir no setor. Entón, ao final, quédanos o marco legal, que podemos incidir solo pola vía política, o marco de negociación permanente que é entre a industria e a producción, e, polo tanto, quédanos a integración da cadena láctea, que é a vía, tampouco non hai moito que descubrir a pólvora, non, que é a vía da interprofesión, que neste momento, ao meu modesto entender, e no que conozco, pois máis ben está paralizada, o que é a integración da toda a cadena láctea, non? Entón, eu creo que, e nada máis, porque estou dicendo cousas obvias, e que ocultadas aquí na mesa las señas, pero eu creo que a cuestión é, dentro desto, aquí hai xente que ten a actitud sindical neste momento, aquí falta a industria, e xente como a min é moi fácil decirle aos outros operadores o que ten que facer, pero é moi difícil facelo, porque organizar interlocución sindical é moi difícil, e desarrollar actividade industrial pois é terriblemente complicado. Entón, perdonado pola miña extensión, pero creo que coas armas que temos e dando por sobre todo a miña intervención, o que pretendía era decir, o modelo sindical, os que hai, dame a impresión que chegaron ao seu nivel de utilidade. Non é posible unha movida cooperativa e non é posible unha industria afincada na producción. Entón, a partir de aí falemos, pero a miña proposta é que nestes terrenos dame a impresión, na miña opinión, de que non merece a pena queimarse demasiado, non? Bueno. A diferencia do que foi a mañá, que era un pouco facer preguntas sobre o que estaba facendo aquí, quixera, máis que preguntas, facer algunha reflexión e, sobre todo, acotar algunhas de discusión. Partindo da premisa básica de que aquí en Europa está casi todo inventado e o que se trate de escoller a ferramenta que é máis operativa, eu quero empezar polo principio da afirmación que dicía Carlín, que é que Galicia é algo máis co sector lácteo e, polo tanto, as organizacións agrarias son algo máis co sector lácteo. Polo tanto, se queremos falar cal é o modelo organizativo de representación do conxunto do sector, pois temos que dicir como adecuamos as organizacións que teñen presencia en toda Europa a realidade representativa de negociación. E se o que queremos facer é do sector lácteo, a propia Unión Europea e a propia Comisión creou ferramentas que probablemente por ter unha dificultad práctica aquí en Galicia, e iso faría reflexión ao final, está provocando de que aqueles que non a poden utilizar por dificultosa cuestionen a súa operatividade. Eu quero empezar polo principio, non vou entrar en algunha das referencias que facía Carlín, que eu estuve lendo ayer cando viña no avión o documento que presentaba, e probablemente cando faláramos da historia, pois de como xurdiu o movimento sindical, como naceu o Acordo do Poder, pois hai unha actitud un pouco, porque a vivín en primeira persona, simplemente para corrección histórica, decir de que si algún enemigo tuvo a UPA e Unións Agrarias, foi o ministro Romero, que, como sabes, o feito de que o noso modelo é un modelo sindical raro, porque é o único caso que hai dunha organización agraria de productores, de empresarios, dentro dunha central sindical, eu non conozco outro precedente no mundo, nesa discusión que ele planteaba da discusión entre empresario ou traballador, é dicir, partindo da base de que as rentas dun agricultor, dun gandeiro, cando se plantea o sindicato, estaban máis próximas as dun asalariado que as dun empresario nese concepto, non no concepto de outra demanda de servicios, de aí que
nos anos posteriores se fai unha reformulación de todo o proceso dentro da UGT, se crea unha organización ao marxen da FTT, si recordar que probablemente tuvera moito que ver a folga xeral do 14 de diciembre, a batalla formal do goberno de Felipe González e de Carlos Romero para crear unha organización en torno ao Partido Socialista se fai partindo do que habían sido os líderes históricos do movimento agrario ligados ao PSOE e en torno a COA. Non olvidedes que Josep Pucheu, que foi unha persona clave en toda a historia do goberno socialista, era un dos fundadores e responsables da Unión de Pallesos en Cataluña, Manaute, que fora conselleiro de Agricultura da Reforma Agraria en Andalucía, fora un dos fundadores da COA de Andalucía, Gonzalo Arguilé, que fora conselleiro de Agricultura en Aragón, fora un dos fundadores da COA, e o que provoca Romero naquela batalla é tratar de crear unha organización que se chamaba daquela Escodea, Coordinadora de Organizacións de Explotación Familiar, partindo da escisión de todos estos dentro da COA e dunha organización sobre a que pivotaba, que era a Unión de Campesinos de León, que era Xerardo Manchado, de que estaba na silla de rodas, e un máis famoso últimamente, que era Matías Llorente, que era o vicepresidente da UCL e vicepresidente da Diputación. Por lo tanto, esa batalla, é dicir, nese tema, no que planteaba un pouco como xurdiu nese momento, pero eu creo que eso é pasado e ten que ver na primeira parte da exposición da historia, pero vou á segunda. Na segunda, cando se plantea a creación dunha organización agraria profesional, se plantea neses ámbitos, e cando nos xurdimos no ano 85, para buscar unha representación transversal. É certo que nos anos 90 nos planteamos incluso non só a sectorialización da organización, senón a creación de colectivos de representación do mundo rural, entendendo que o mundo rural é algo máis que o tema da producción da leite, de pataca ou de carne, dei que colectivos como o de Ventonoso, na enerxía eólica, que depende da organización, a Sefoga, que leva todas as comunidades de Montes e Venta da Madeira, ou Fademur, no tema de muller rural, son colectivos cunha presencia moi activa, moi dinámica no sedo da organización. E nos planteamos, no seu momento, probablemente despois das segundas eleccións a Cámaras Agrarias, donde a direita só gana en Ourense, é dicir, a Cámara de Agraria de Coruña, donde estou de presidente, a de Pontevedra, donde está Román Santalla de Unión Agrarias, e a de Lugo, donde está Antón Ledo, do Sindicato Labrego Galego, nas tres provincias ganan, neste caso, Unión Agrarias Sindicato Labrego. Pois nesa toma esa decisión de plantear a disolución das Cámaras Agrarias Provinciales, pero plantease a raíz da historia de o que estaba pasando noutras comunidades autónomas o buscar fórmulas objetivables de representación que non cuestionaran o que había salido desas urnas, pero sobre todo que permitira que houbera formas de medir a representación máis alá dunhas eleccións a un órgano que non existía, que non llevíamos finalidade. E, polo tanto, se habría posibilidades de buscar a representación, se íbamos a un tema de negociación colectiva por un número de litros de leite ou de becerros que se representaran unha negociación, pola tramitación de PAS que se lle fixeran aos agricultores e gandeiros, etcétera, etcétera. Medidas objetivas que impediran facer gastar cada 4 anos unhas eleccións que non iban significar un elemento representativo. Entre outras cousas, porque votarían en torno a 34 ou 35 mil personas neste momento que non nos resolverían problemas da representatividade, entre comillas, que se dice haber no sector do lácteo. E a iso chegarei despois. Cando se plantea a segunda etapa e se crean as organizacións de productores, non sei se con acerto ou sin el, Galicia toma unha decisión ao resto de toda Europa e ao resto de España, e establecen os requisitos de representación extremadamente exigentes, porque mantén, igual que o resto de España, o ter un mínimo de 200.000 toneladas, que son moitos litros de leite no modelo de explotacións que temos aquí, pero endurece todavía máis o criterio do número mínimo de gandeiros que tens que representar para ter a consideración legal do OPE. E igual que hai en Cataluña un OPE que representa 300.000 toneladas con 66 gandeiros, aquí en Galicia só hai dúas, unha de cooperativas que teñen 300.000 toneladas e 1.200 gandeiros, e quedou feito Unións Agrarias que aulega con 2.160 gandeiros e 500.000 toneladas. Por que digo que pode ser un error? Porque o objetivo que se pretendía, que era que
houbera poucas OPEs para que tuveran teóricamente maior capacidade de negociación, como se dependera a negociación de que tuveras moitos litros, cando a negociación depende que podas ter ao outro lado da mesa máis dun interesado en comprarse o produto, porque senón non arreglas nada, ou que tuveras a obrigatoriedade, que o gandeiro que che dá a representación non vai á empresa a negociar con ele en paralelo pola porta de atrás, pois iso levou a que houbo tres intentos fracasados de facer OPE. Intentou no Sindicato Labrego Galego, ca nosa, intentou no Xóvenes Agricultores con Vía Láctea e intentou no os gande, o que era daquelas Gandeiros Unidos na creación da OPL, pero que, por o número excesivo de número de firmas que facían falta para xuntar, en ambos casos se fracasou. Ao final, o feito de que só quedara unha organización sindical con capacidade legal representativa dentro do mundo das OPEs, que era a única ferramenta legalizada para poder negociar colectivamente e negociar precios da leite, sin que o Tribunal de Defensa da Competencia cuestionara, pois provocou de algún xeito un debate no campo de que aquel que non se sinte cómodo porque non está aí ou porque non comparte o modelo organizativo, pois cuestione que ten que haber outro sistema de representación. Probablemente, pois ao mellor, habría que resolver o problema de ter un maior número de concentración de gandeiros para negociación, buscando fórmulas da asociación do OPEs que foran máis pequenas e que permitiran a mesma solución. Ou incluso, no seu momento, nós nos opuñáramos á idea da OPE por empresa, é dicir, que os gandeiros que lle vendían a mesma empresa puderan constituir unha OPE para evitar que fora a empresa a que liderara a creación de unha OPE dependiente, pois probablemente na creación de OPEs territoriales ou máis pequenas pois podría estar unha solución a ese problema. Xurde, polo tanto, ese debate que eu creo que, cando se plantea de forma generalizada, eu creo que as organizacións agrarias, os sindicatos, como se lle queira chamar, dentro do descrédito político no que se vive no momento, teñen a súa parte de representación, pero hai unha parte que está moito máis nos medios de comunicación que na realidade interna. Ou, polo tanto, eu non a sinto de forma intensa. Quere dicirse que a Unión Agraria neste momento a corriente de pago, según a última certificación do UGT, hai 3.800 gandeiros con cuota que están afiliados, dos cuales 2.200 están na OPE. E hai 14.000 que pagan a cuota mensual. No último congreso houve unha aprobación dun 98%. Que quero dicir con eso? Que dentro dun 40%, casi un 50%, dos gandeiros que poden estar na nosa órbita, non hai un problema de modelo de representación. Pode haber un modelo de cuestionar que a negociación non está sendo operativa, que a OPE non ten funcións porque non ten instrumentos para poder dar, e hai outro debate distinto. É dicir, o debate que está habendo neste momento na organización nosa son fundamentalmente dous. Un, incorporar a negociación a industria a distribución, nese modelo que falábamos que transversar é tripartito, desde o momento que destas últimas mobilizacións e despois de estar ca distribución nos encontramos que hai determinadas verdades que se dan por feitas que non son certas, que a industria ten contratos estables ca distribución de larga duración, cando dicían que non podían firmar contratos co gandeiro a larga duración porque nos tiñan, quitando día, todos os demais teñen relacións estables de máis dun ano e de máis de dous e de tres, polo tanto, esa era unha realidade, e que a distribución está disposta a abrir por primeira vez negociación de aprovisionamento con gandeiros utilizando a industria como maquilador. Bueno, pois aí abres unha porta a romper este bucle no que estamos na negociación ca industria, donde o problema non é ningún modelo organizativo, ningún modelo representativo. É unha nova fórmula de organización. O segundo dos elementos, que eu creo que de algún xeito se planteaba, que das últimas mobilizacións e da representación. Eu simplemente non pretendo nin xustificar nin ser poseedor da verdade. Simplemente poño encima da mesa tres elementos. Por primeira vez en moito tempo, e eu levo como turnes moito tempo nesto, demasiado, nunca tanto respaldo houbo das persoas non gandeiras ás mobilizacións nas mobilizacións comarcales. É dicir, por primeira vez, houbo unha implicación
de moitos ciudadanos das comarcas rurales que ligaban a súa suerte de futuro ao mantemento da actividade e ao mantemento das explotacións en torno ás que vive o medio rural. Por lo tanto, ese papel que sempre dixemos que o leite é algo máis que un sector estratégico para 9.000 familias, senón que é unha estrutura de xestión do territorio e xestión medioambiental de amplias comarcas, nas mobilizacións comarcales o vimos. Houve incluso en sitios onde nos poñeron en evidencia porque había casi máis xente do pequeno comercio e das vilas que dos propios gandeiros. O segundo dos elementos, que nun determinado momento, e probablemente fruto de moita frustración, e probablemente tamén fruto de gandeiros que non estaban incorporados ao movimento organizativo, se cuestionou o papel de representación dos sindicatos. E eu probablemente, o dixen sempre, nos hai unha cousa que nos sindicatos fixemos mal, e eu analizando un pouco a miña casa, que se temos o 40% e pico dos gandeiros con cuota afiliados, e temos un problema con novos movimentos que xurden, e analizando quen son, porque todos nos conocemos, fillo de quen é cada quen, pois nós non soubemos facer a transición da que se falaba nunha ponencia desta mañá. Nós temos afiliados aos pais, e os que fan a asamblea e os que están liderando os movimentos son os fillos. Probablemente nese modelo de transición e de convivencia do titular da explotación co fillo que se incorpora, as organizacións agrarias non fixemos o traballo, non soubemos facer. E, por último, o planteamento do que estábamos falando un pouco de cara ao futuro. Eu estou convencido que dentro da organización do leite, de como se teñen que organizar os gandeiros do leite, vai ser moi difícil que lles poda valer un modelo de representación sindical que poda valer para os outros sectores incipientes. No leite, o papel que vai ter que xogar é, por necesidade, ser activos na negociación colectiva, e aí podemos buscar os instrumentos que queiramos. E eu digo para novas fórmulas que queren aparecer na negociación, que non copien o malo do que fixemos. Non vale crear unha asociación sin ánimo de lucro, non vale crear un sindicato para sentarse nunha mesa de representación ca administración. Vamos a necesitar ter a única ferramenta que a legislación nos permite poder sentarnos a negociar o precio dos que representemos. E aí só hai unha fórmula, que son as organizacións de produtores. E o mellor o debate no que hai que plantear, e eu me brindo a ser o primeiro a que renuncie ao privilegio de que, como teño xa resolto, vou lle facer difícil aos demais, de plantearnos que hai que modificar a normativa para que sea posible o mellor facer o PES con 200 gandeiros ou con 100 gandeiros, e logo si plantearnos o mellor si somos capaces de crear unha asociación do PES que nos permita ser máis fortes nesa negociación. Porque a outra representación dentro do leite que está demandando o gandeiro para resolver un problema de imposición de precios que a industria e que a distribución non arregla un modelo meramente reivindicativo que a administración. Vamos ter que baixar a área da negociación. E eu, nese sentido, por iso digo que creo que cada un ten que falar da feira como lle vai, nós dentro da UP do Lega apostamos por dar un paso máis. Fai pouco entramos no concurso de acreedores da venta de alimentos lácteos para comprar as marcas e, polo tanto, unha parte importante de gandeiros dentro do Lega empezará como dueños dunha marca a negociar directamente ca distribución a colocación dese produto. Dentro de 20 días, un mes, un colectivo importante de casi 300 mulleres titulares de explotacións que forman parte tamén do Lega van a lanzar unha leite específica tratando de apelar á complicidade e á solidaridade da ama de casa urbana que se implique na compra dese produto de titulares de explotación. Quero dicir con eso que probablemente ao mellor non nos temos que limitar a ser simplemente entregar o leite, esperar que nos digan a como non lo van a pagar, porque ao mellor no primeiro paso non somos capaces de sentarnos en pé de igualdade ca industria, pero creo que podemos ter na distribución un aliado indirecto para buscar precios transparentes na negociación. Eu creo que o Acuerdo de Madrid iba un pouco pola vía de un decreto que obligara a industria de distribución a conocer o que paga cada quen e ao final poder falar de cadena de valor de haber polo menos unha línea roxa por debaixo da cual pagar e obligar a vender a pérdidas. Eu creo que o que se firmou en Madrid é un claro acuerdo ilegal que vulnera a competencia no sentido que establece precios mínimos
chamado de outra forma, pero eu creo que a vía de prohibir a venta a pérdidas é unha figura legalmente compatible co que está sendo neste momento a aplicación. Eu un pouco deixaría para non quedarme, non monopolizar o debate, non? Sí, e gracias pola intervención, pero teñen que ser máis curtas, porque senón, non, digo que teñen que ser máis curtas as intervencións. Apaga o micro, por favor. Vou dar, hai varias palabras pedidas, pero Carreira ten... Sí, pero a ver son breve. Aquí Tito danos a oportunidade de modificar o texto a partir de ahora, así que modificaré esa parte do ministro Romero. Sabía que ele era que fora da COAG, pero non tiña... Claro, ben, ha aceptado a cuestión. Tres cousas máis. O das cámaras agrarias. Eu aí non estou de acordo co planteamento que faz. Eu creo que as cámaras agrarias estuveron mortas desde os 70, cando foron as primeiras, 78, 79, non? Eu creo que están mortas. Non foron un actor no medio rural. Non foron. Desde o meu punto de vista, bueno, hai aquí máis experto no tema, pero para min... Sí, é como se... Nada, non existiron. Na práctica non existiron. Non existiron ni siquiera para medir a representatividade sindical, que era a única así que se llevía, ni siquiera para eso. Entonces, ahí... Después, eu non sei se o problema da organización. Eu creo que non se pode abordar o tema da organización sin falar do modelo que se pretende seguir, ¿no? Entonces, porque eso condiciona a todo o demais. Entón, eu creo que, por unha parte, hai unha, evidentemente, hai, desde o meu punto de vista, cousas que probablemente non teñen remedio, ainda que eu non comparta ese modelo, pero non teñen remedio. E digamos que haberá un sector de empresas, ou como lle queiramos chamar, profesional, eu creo que profesional é todo o mundo, pero bueno, como queiramos chamar, que o seu interés pues, é negociar precios e, bueno, fundamentalmente, dentro do modelo, buscar unha mellor posición dentro dese contexto. Pero, pois, pues, eu creo que hai xente dentro do sector, en outros sectores que, yo creo que o que pretenden é seguir outro modelo productivo, outro modelo. E eu creo que para ese outro tipo de sector, que ainda é mayoritario, ahora mismo, é dicir, que dentro das, cantas quedan ahora? Menos de 10.000 quedarán, por aí. 10.000, cantas, non sei cantas quedan. Sí. ¿Eh? 9.000 e pico, bueno. Pois pues eu creo que a mellor 5 ou 6 mil están, digamos, as chamadas 9.600. Bueno. As empresariales a mellor que poden ser un 20%, non máis. Entón, eu creo que para ese outro subsector, que chamo eu, tendo a socios, intentar seguir o modelo, digamos, das outras, ou ter un modelo propio. E se se busca un modelo propio, eu non teño moi claro, desde o punto de vista organizativo, que necesiten unha organización, digamos, sindical ou profesional. Eu creo que os seus problemas son máis de outro tipo. Se queredes, de movimento político sindical. É unha organización que non creo que non se adapta unha organización profesional ao uso, unha organización, digamos, sindical, ainda que os sindicatos efectivamente é algo máis, pero eu creo que hai máis reivindicacións de modelo, de concepción, se queredes, ideolóxicas, de movimento que de relación cas empresas ou de mellor relación, de peor relación, de un precio un pouco máis alto, un pouco máis baixo. E eu creo que a mí me parece que aí a necesidade organizativa deste outro sector non ten nada que ver casos asociacións profesionais
é un ecosindicato, non? E eu non sei, isto xa é en forma de pregunta, porque non teño claro, o feito de que a, digamos, a dereita gobernante aquí durante sempre, menos durante sempre, salvo uns anos escasos, non ter, digamos, porque eu creo que non ten, porque está disperso, non ten un interlocutor claro e tal dentro do campo sindical, porque eu creo que aí xogan varias bazas, como decía eu, non estará afectando a que non esas relacións se regularicen, se avancen en ese terreno, é o feito de que non ten un interlocutor do outro lado, claramente definido. Non o sei, para os que sabedes, agora pregunto eu. Sigamos, que hai varias palabras. O que vimos, nós que nos pareceu de Bran cando empezamos as concentracións polas comarcas, pareceu-nos que os sindicatos non se atualizaron como é debido que a xente da hora, que os gandeiros da hora, quedaron un pouco desvinculados. E nós o que fixemos ali foi, creamos unha asociación Mazaricos, pero vimos que os gandeiros solos non íamos a ningún lado. Promovemos un pouquinho a masa social, as empresas todas da volta. Cando fomos ás comarcas, cando fomos a Santiago, vieron con os farmacéuticos, xente que ten bares, xente que ten tiendas, que nunca pasou na vida, só dicía antes Roberto, tamén o tema social. Cando fomos para Santiago todos en setembro, o tema de que a xente salía ás ventanas animándonos, eu creo que nunca vim, son novos, son de máis novos que hai aquí, pero bueno, xa fomos cuantas. E salía a xente a animarnos a que nos rendiremos, creo que iso nunca pasou. Era un poquinho que tiñamos que aproveitar ese auxo que había ahora da xente do apoio social, que non está pasando. E o tema dos sindicatos, parece-me que os sindicatos chegaron ao seu fin, non souberan actualizarse, de feito, agora está a famosa plataforma que está aí creada, eu vou a reunións moitas veces tamén ali, pero eu vexo que estamos todos vinculados ali, sentados ali todos, pero cada un independiente sigue facendo o que quer o seu sindicato, ou o que quer a súa asociación, ou o seu... Non temos a unión entre todos que temos que ter todos. E parece-me que ainda marca un freno a plataforma, está marcando un freno, igual que os sindicatos. Ao final, ven sendo unha cousa parecida. O dos OPs, parece-me que o tamaño que é un pouco que está frenando, ningún OP é capaz de negociar o precio de toda a provincia da Coruña ou de... Creo que ten que ser máis tema local, por exemplo, un Mazaricos unha, noutra comarca é outra ou así. Máis ben locales, de menos capacidade, va. Porque senón, que haxe gandeiros na túa comarca que sean doutro OP e non podes negociar con eles sendo da túa mesma empresa, que vai haber precios diferentes aí. Parece-me que non leva un rombo fixo. E depois tamén o tema das cooperativas. Todos falamos das cooperativas a nivel Europa, que está moi ben, pero teño unha pregunta. Somos cooperativistas nós para crear cooperativas? Parece-me que individualmente aquí en Galicia houve claros exemplos que foi unha ruína. E parece-me que nós non estamos... Ainda falta-nos dar un paso máis para que o tema das cooperativas vai adiante. E depois, algo tamén vai, como que se me pasara, é algo moi relevante nas manifestacións que houvera. Fui, por exemplo, na nosa zona, o tema das mulleres, que nunca as mulleres iban por aí, pero eu estou por apostar que entre 30 e 40% que foron con nós eran todas mulleres, por menos un Mazaricos. Hasta agora eu nunca vi tal cousa. E, bueno, tamén queria deixar outro encapé, que pasará co futuro desto, se as explotacións son todas dirigidas por xente que ten todas entre 50 e 65 anos, cal é o porcentaje da xente que dá aí? A maioría que é agora. Bueno, eu quería un pouco saber a túa opinión, porque neste tema que falas dos sindicatos e o desprestixo, sobre todo últimamente, nas últimas movilizacións e a aparición destas outras organizacións, a min deume a impresión polo que vin e as conversas que salían neses momentos das movilizacións, de que o mellor había algún tipo destas novas organizacións que se plantexaban que podían estar máis vinculadas a un tipo de modelo, o mellor, máis industrial. Non sei se estuve equivocada ou non.
E iso levame a... Bueno, tamén pensaba en relación con que se comentaba antes da importancia, bueno, como a pertinencia desta distinción entre traballadores e empresarios en relación co tema dos sindicatos agrarios. E a min pareceme que o mellor tamén ten que ver, ou eu vexo lle relación con... Ti plantexabas estes dous modelos, o familiar e o industrial, e eu... o que vin falando cos gandeiros, ou polo menos é a impresión que teño, pero non sei se... Ti consideras que son, que o mellor creo que aí pode estar a relación, modelos estancos ou que é unha cousa como máis ambigua? Porque a min é a impresión de que me dá, que hai gandeiros e hai explotacións que poden estar como nun intermedio ou tirando o mellor... máis cara a un modelo ou cara a outro, pero non, o sea, dame a impresión de que non son sempre modelos estancos e o mellor por aí pode resultar máis complicado esta identificación e esta vinculación aos sindicatos ou a outro tipo de organizacións. E eso por un lado, e despois, por outro lado... Pensaba cando falabas, cando comenzabas a falar con esta idea de que antes non se consideraban empresarios e, sin embargo, ahora sí, hai unha maior identificación con esta idea de empresarios. E pensaba en unha cuestión que se falaba tamén antes, do tema do orgullo. A min, polo que vin entrevistando a gandeiros, de má impresión de que moitas veces este orgullo está relacionado coa idea de ser profesional ou de ser, non sei tanto si empresario, pero a idea de ser profesional creo que a eles les fai sentir orgullosos de ser gandeiros, ¿no? Que haxa unha profesionalización e non sei, bueno, gustaría me saber a tua opinión. Permítesme animar un pouco, non a mí, porque eu creo que é importante que fale. Lo hago muy rápido. Mira, sí, yo tengo la impresión de que sí, que las organizaciones que surgieron en los últimos tiempos, así digamos, que pues cuestionan los sindicatos y demás, a mí me parece, pero no lo sé. Aquí hay gente que puede decir mejor que a mí, y creo que son más bien explotaciones más cercanas o que yo lo que definía como de gandería industrial. Pois, efectivamente, eu creo que a maior parte da xente do sector non poderíamos metela ni totalmente nun grupo ni totalmente en outro. Efectivamente, pois está nun punto intermedio, probablemente. O que ocorre é que eu creo que non teñen para o futuro máis que seguir dúas líneas, ou para un lado ou para outro. Ou seguir un modelo industrial ou seguir outro modelo. Ahora mismo, eu creo que sí que hai un porcentaje importante que está aí nun punto intermedio, ademais. Que ahora mismo non teñen moitas alternativas, ou están sumados ao modelo industrial, por eso. Non cale alternativa. Algún exemplo, como dixero, que deriva xa un cuarto da producción de días antes cara... Sí, ven. No, eu era unha afirmación. Eu agora non decía... Non trataba de analizar por que teñen que ir, pero efectivamente eu creo que o collen un camiño ou collen outro. E despois, o último, eu creo que sí que ten moito que ver co orgullo de ser. O que pasa é que eu creo que ser campesiño ou campesiña, o labrego, labrega, é un orgullo. E eu creo que a xente nova non o ve como un orgullo. Por eso non quere chamarse labrego, nin labrego. Por eso quere chamarse gandeiro ou gandeira. Claro, eu penso que a falta de outra identificación, como outra cuestión, que eu creo que a falta de poder vincularlo a outras cuestións, como pasaba no caso de Irlanda ou de Suecia, creo que aquí o orgullo, que antes
ou polo menos como, tal e como se expresa, antes non estaba ese orgullo e agora está a través sí. da profesionalización. Sí. O sea, parece que un pode estar orgulloso de ser gandeiro a través da profesionalización e que antes parece que iso non estaba tan presente ou polo menos é a impresión no, que eu tive. Sí, pero... estou de acordo. O único, xa só por matizar, que eu creo que, digamos, a idea da agricultura ou para imagrar a nivel mundial está cambiando, cambiou moito. E probablemente dentro de pouco que mereza e moita xente nova o que ten orgullo de ser campesiño. É dicir, sin que sea bon ou malo, pero a agricultura se pode concebir como un negocio ou como unha actividade de carácter social que proporciona alimentos para a población. E as dúas son legítimas e demais. Que podes cumplir... No, pero bueno, claro que podes cumplir as funcións, pero fundamentalmente se concibes como un negocio, o teu legítimo interés, e a millón é bon, eu só o expreso así te digo, é ganar cantos máis cartos, millón. Lógico, é normal. Lógico, é normal. A concepción da agricultura como negocio, bueno, depois entraríamos no modelo. Para quen é dono dunha explotación é unha cuestión normal. Depois entraríamos no modelo. E outra é como a agricultura, como unha función social que ten como función pues, alimentarse a sí mismo, máis a población máis cercana, etc. Son dúas formas distintas de entender, as dúas, logo, legítimas. É bon ou é malo entenderla de unha maneira ou de outra? Bueno, entón xa teríamos o debate do modelo, que non é o debate de hoxe, pero que sí os modelos organizativos de un, de que non concibe como un negocio, a de que non concibe como unha actividade, digamos, familiar e tal, tal, as necesidades organizativas son distintas, eu só digo eso, ni mellor nin peor, ni mellor nin máis bon nin máis malo. Bueno, primeiro vou me facer unha pequena presentación porque cheguei tarde e eu chamome Roberto, son gandeiro, digamos que salín un pouco ao público nunha das manifestacións que houve no mes de setembro, concretamente en Lugo, da cual saliu un movemento, como se falou aquí, un pouco en contra dos sindicatos. Ben, a día de hoxe temos creada unha asociación que se chama Asociación Agromuralla, da cual a día de hoxe está rexida por unha comisión xestora, da cual eu son vicepresidente. E, bueno, estamos orgullosos de habela feito e queremos deixar moi clara unha cousa, non? Nosotros non estamos en contra dos sindicatos, si estamos en contra de como funcionan os sindicatos, non? Creo que os sindicatos non deben de desaparecer. Creo que vou a falar solamente no tema leite, porque, como ben dixo Roberto de Unións Agrarias, os sindicatos levan máis cousas que leite, evidentemente, e en outros sectores creo que os manexan bastante ben. Dame moita pena que os sindicatos estén manipulados polos seus partidos políticos. Creo que ese é o gran problema dos sindicatos. Queirámoslo ver desde onde o queiramos ver. Cada vez que hai unha negociación, firma o sindicato que está o seu partido no goberno, os outros non están de acordo, sin nombrar a ningún deles, sempre pasa o mismo. Creo que a división que hai no sector gandeiro é por eso, é por ideologías políticas. Eu son gandeiro, son copropietario dunha explotación gandeira de leite ao 50% coa miña muller, considerámonos unha explotación industrial, a pesar de que non chegamos ben nin ás 100 cabezas de gando. Polo tanto, somos unha explotación familiar e unha gandeira industrial. E así nos consideramos. Pretendemos vivir dela e danos igual quen nos goberne políticamente, porque pareceme bastante triste que con cada cambio de goberno haxa un cambio de estrategia hacia o sector. Eu solamente me vou a centrar no sector lácteo porque é do que vivo e un pouquinho o que coñezo. Desde o mes de setembro para aquí, como ben vos dixen, salín á opinión pública e a miña sorpresa
é que nos primeiros días dixéronme que iba a ter moitos problemas casi ca industria, ca administración, que iban a ir un pouco en contra miña por todo o que estábamos facendo. A día de hoxe non tuve problemas ca industria e non tuve problemas ca administración. O curioso é que sí tive problemas con gandeiros. É o máis curioso da cuestión, non? Entonces, de isto deduzco que, a pesar de non levar por diante ninguna bandeira de ningún partido político, nin de ningún sindicato, evidentemente, compañeiros meus, que así os considero gandeiros, me atacan, ou atacan a nosa asociación, por cousas que fai e di. E pareceme bastante triste, porque creo que estamos loitando por un sector e non por ningún partido político en concreto, non? O tema de que non estén funcionando os sindicatos é que, a pesar de que se queren xuntar en unha plataforma, cada un ten as súas ideas, moi, moi ben decía Óscar, e así non se vai a ningún sitio. Si queremos conseguir algo, ten que ser desde o independentismo político, cada un pode ter a súa idea política, pero á hora de negociar o noso producto debemos ser independientes. Debemos ir todos xuntos, pero cunha bandeira que sea transparente, que non te leve a ningún color. Eu creo que é bastante palpable que os sindicatos, no momento que lles tiran da chaqueta desde arriba, desde o seu partido político, cambian a súa estrategia e diríxense hacia o camiño que se lles plantea. Por eso consideramos que eso non vai a funcionar, porque hoxe gobernan uns, mañá gobernan outros e isto sempre pasou o mismo. Nosotros consideramos que os gandeiros debemos nos unir, pero debemos nos unir como gandeiros, non como socialistas de dereitas ou de esquerdas, da igual. Eso é outra historia, pero debemos nos unir como gandeiros. E resultame bastante triste, estou me movendo un pouquiño polo territorio últimamente, en reunións con gandeiros, e as únicas acusacións que se me fan é dun acercamento hacia un partido político, cando nunca falei de política en ningún sitio. Entonces, si queremos conseguir algo, máis alá, chamemos de cámaras de comercio, chamemos de cooperativas, chamemos de sindicatos, chamemos de que queirades, mentres que nos distancien as ideologías políticas á hora de manexar o noso producto, estamos mortos. Estamos mortos. Si queremos negociar o leite, negociemos leite. Na última asamblea que tivemos, puxamos unha botella de leite diante de nós e dixemos que íbamos falar dunha botella de leite. O resto tennos que dar igual. Non se negociou no seu día en Europa, cando entramos en Europa, entramos cos pantalos baixados. Xa fai moitos anos deso. E non houve maneira de cambiálo. Xa nos gobernaron de varios tipos de color, E seguimos exactamente igual. Eu non defendo a ningún deles. A ningún deles. Pero isto algún día ten que cambiar. Eu estive no movimento cooperativo, fui membro dun consello rector dunha, considero, gran cooperativa da miña provincia, a provincia de Lugo. Estivemos nas negociacións para entrar cando foi o tema de alimentos lácteos. A política meteuse polo medio e acabou como acabou. Nosotros temos unha base que pretendemos que vaya para adiante. Si queremos facer algo con futuro, ten que ser desligado da política. O mundo cooperativo sí ten futuro, pero desligado da política. O gran problema do mundo cooperativo é que sigue ligado á política. E mentre que os presidentes de cooperativas e os gestores das cooperativas, ben xerentes, directores, generales, tal, estén tocados pola política, as cooperativas non van a funcionar. Fixos un comentario moi bon aquí, as cooperativas son ventas de insumos, sí, señor, estou totalmente de acordo, excepto pequenas excepcións que teñen que estar recibindo apoios económicos da administración para non caerse desde fai moitísimos anos. Entón, señores, se queremos que as cooperativas funcionen, que deberían funcionar, deberían se dedicar a vender o noso producto e non guiarse polo camiño que lle rixe a política. Se vos parece, que fale ora outra persona. Bueno, eu teño aquí unha serie de apuntes, sou capaz de poñer todo
Eu xa dixen antes que levo 5 anos incorporada á explotación, viña dunha familia que non era gandeira, senón obreira, entón teño unha perspectiva desde fora quizás un mellor distinta, non? En primeiro lugar... vamos a ver, é que, por exemplo, o debate de empresarios e gandeiros ou labregos, que levo pensando todo o rato no de labregos e gandeiros, pero bueno, o de empresarios. Podome sentir empresaria vendendo leite cun sistema feudal? Por exemplo. O sea, eu produzco leite... tanto os meus compañeros o saben ben, fixemos todos os deberes que nos dixeron, non? Porque como nos, aí sí que nos encarrilaron como vellas, non? Se nos, señores, tomen subvenciones, poñan as infraestructuras, as tecnoloxías, as naves, etc., as cuotas. Aí podíamos falar de todos os piratas que surxiron alrededor de todo isto. E agora pretenden que nos sintamos empresarios cando nos impoñen o precio. É un contrato, faime gracia cando falan de contratos, que se lles enche a boca de falar dos éxitos dos contratos. Os contratos que estudiamos algo de dereito de administración, sabemos o que é. É un acordo entre ambas partes que se chega a un acordo, e aquí non é unilateral, o sea, non é que vayan ca pistola, pero da igual, é que non fai falta que vayan ca pistola, o sea, estamos sumisos xa, o sea, é algo que, bueno. Entón, bueno, empresarios, eu podo sentir empresario mellor, mellor estou dicendo unha burrada aquí, meus compañeros, pois que me corrixa. Por exemplo, na parte que eu vendo leite de forma directa ao consumidor, porque eu sí que estou negociando con él, pero na parte que vai á industria, eu sinto-me que estou no, só me falta vestirme de edad media e ver como noble me vean, bueno, nobles hai moitos, pero temos os reyes, os nobles que están alrededor dos reyes, intervindo en nombre nos e todo eso. Despois, creo, eu fago outros días, creo nun cambio de sistema, non pode ser que produzcamos o 40% do leite que solo non encontremos nos supermercados máis que leite UHT. Creo que aí tamén houve un traballo bastante interesante por parte da industria, a parte que me encanta, porque agora venden leite sin lactosa, todo o mundo teñe problemas alimenticios. Entre eles unha filla miña, pero non é exactamente pola lactosa, sino polos aditivos, pero eso, deso non se fala. Temos un déficit de transformación. Eu penso que no déficit de transformación aquí o problema é o que, por lo menos, veixo ao meu alrededor, parece que todo é culpa do gandeiro. Os gandeiros queixámonos por vicios, os gandeiros non fixamos non sei cantas cousas. Temos que facer autocrítica, está claro que temos que facer autocrítica. Pero que fixo a industria? Siguen levando leite en cisternas. Bueno, aparte do que nos traen agora, siguen levando leite en cisternas. Siguen co cartón. Fagan vostedes yogures, fagan vostedes queixo. Aquí tamén teríamos que tirar das orellas a administración, non só agora mesmo aos políticos que temos agora mesmo, senón porque aquí chama a atención cando se tiran os trastos uns aos outros, cambiamos de goberno, non vin ninguén que lle interesase para nada as vacas, ao revés. En canto ás asociacións, home, eu como gandeira, se analizamos os sindicatos que están politizados, está claro que nadie morde a man que lle dá de comer, non? Entonces, cando antes falaba que creo que estuveron en Madrid negociando a miña vida, salen nos telediarios dicindo que se sentaron na mesa os representantes dos gandeiros. Bueno, eu non me podo sentir representada. O que si me gustan son as fotos e as comidas despois, supoño que están ben. Despois, nada máis, eu penso que o de ir a máis produción vai ser un error,
pero é unha opinión personal, que está claro que non todos os gandeiros podemos transformar, que a industria fai falta, iso está claro, que falta un plan, temos nun barco a deriva, o barco xa ten demasiados buratos, penso que lle queda pouco de vida. Se alguén se quer dar conta disto. Tiña algo máis que dicir, que creo que se me pasou. Temos que ter en conta que están entrando 6 millóns de toneladas de leite, creo, non? Se non me equivoco, por as nosas fronteiras, unhas transformadas e outras non, co cal transformarse que se pode transformar, xa me acabo de acordar o que iba a dicir. Eu que empecé de cero a vender leite fresco en medio de en Lugo, que estou rodeada de industrias, porque non é Orense, ni é Pontevedra, é Lugo. Pasei 2 ou 3 anos chamándolle aventura, pasei 2 ou 3 anos que ao final de mes nin vos conto. Hoxe é unha realidad, estou contenta, teño aí outro proxecto que me gustaría que salira adiante, pero, paradoxicamente, a nosos políticos enchese esa boca de decir que transformemos, e que temos que transformar, é toda a culpa dos gandeiros, pero cando un quere transformar, eu non vexo máis axudas máis alá que as de Europa. Entón, eu coñecía, e supoño que aquí habrá máis xente que coñeceu o anterior director de industria de Lugo, o señor Mouriño, que puxo andar o queixo San Simón, a Ribeira Sacra, bueno, etc. Seguramente, eu creo que hai formas de dirixir, se quere. Podese facer escuela, a administración está para eso. E a administración podería facer, eu penso que se podería, o sea, eu sei que Galicia non é só o leite, pero sí é moi importante o noso sector na economía. Eu Lugo non me podo imaginar, por exemplo, sin o sector lácteo, entonces, bueno, eu creo que aquí ou se toman medidas e se toma en serio este tema, ou eu solo decir que a crise do ladrillo vai ser unha anécdota. E nada máis. Bueno, eu chamo-me Xusto Sánchez e teño unha explotación gandeira con 3 irmáns en Ponte Ceso, aquí na costa. Entón, eu, bueno, a parte de gandeiro, como, digamos, representante de tal, pois, represento a European Dairy Farmers, que é unha asociación gandeira europea, somos 300 gandeiros de 20 países que compartimos datos de xestión, datos de costos e vamos, estou bastante implicado un pouco nese tema porque pareceme que poder comparar os costos de produción é máis importante se cadra co precio que tes agora a corto plazo, non? Maiormente cando se pode falar de leite estándar, porque aquí a veces falamos de leite con 3,7 de grasa e comparamos con outro con 4 e o mellor hai 3 ou 4 céntimos de diferencia, non? Polas calidades. Depois, con respecto ao tema que tal, eu, vamos, sociología do leite e tal, pois eu tomei un pouco unhas referencias de que diferencia temos nós con Europa e tamén que diferencia temos nós nos últimos anos co que éramos fai 30 anos, non? Pouco tal, como se desarrollou e despois un pouco o que é ser profesional tamén, non? Que comentabas, que, o sea, todo o mundo, o sea, estamos, oi, profesional, queres que seas profesional. Logo despois ves que o gran, digamos, hándica que temos aquí para desarrollar as explotacións, na miña opinión, é o tema do minifundio, non? O tema do minifundio, a propiedade da terra, eso crea inseguridade nos xóvenes, non? A crea inseguridade, ante todo, cando empezan a definirse profesionalmente nos estudios, vou facer unha formación profesional, entonces, pois, vou facer unha ingeniería. Que referencias tes? Temos o exemplo das escolas, a Escola de Ingeniería de Lugo, que creo que está baixo mínimos, non? Pero as escolas de formación profesional agraria están exactamente igual. Entón, hai falta un reconocimiento, digamos, social da profesionalización do gandeiro. Son unha das cousas que vemos
con relación, con diferencia ao que vemos por aí por Europa, non? Entón, un pouco ese tema. Despois, outra cousa. Estamos vendo aquí en Galicia, con diferencia de outros sitios, de que as aldeas que se quedan vacías. Eu non sei se tendes a mesma percepción, non? Pero quedanse vacías e logo pasa o seguinte. Despois que hai casas abandonadas e tal, pero logo os xóvenes que se aparellan ou que se casan van vivir ás vilas. As mulleres non quedan no rural. As mulleres vai á vila, vai, perde esa conexión familiar. Ese núcleo familiar, esa transmisión dos vellos, dos abuelos. Entón, aí hai unha ruptura. Ao mellor, as novas tecnologías, as televisións, todo o mundo mediático influye moito nese desarraigo, non? Do rural. Non? E a mí pareceme que eso que é un tema que non temos suficientemente valorado. Non? Non sei por qué, pero vamos, non entramos nese tema. Quizás é complicado falar dese tema, pero eu valoro, a veces penso na historia que conozo das aldeas, das voltas, onde había unhas casas, ou mellor, de referencia, xente acomodada, non? Nin máis rica, nin máis pobre, pero xente acomodada, que non tiña problemas. Esta xente acomodada, pois, ou os fillos, ou ao mellor estudiaron, ou, bueno, entonces, pois, non tuveron, digamos, motivacións, non foron a emigración. Entonces, esa explotación acabouse. Non? Generalmente, non sei se tedes a mesma visión, pero as explotacións, a maioría das explotacións leiteiras que puxeron nos últimos 20 anos, a maioría da xente estuvo na emigración. A veces a diferencia na organización, na motivación do traballo e tal. E xente que se quedou aquí, esa casa ou ese trauma de referencia, os fillos estudiaron para que a casa está vacía, non? O sea, eso acabouse. Entón, acomodación, a xente logo te acomodas, e iso pode ser un problema. Digamos que agora, por exemplo, un gandeiro grande e tal, os fillos estudian e tal, eu ese exemplo, despois non quedan na explotación. Digamos, non hai esa cultura profesional. Isto eu teño constatado en Alemania, en alguma zona, non? Ten medido, oi, os 5 millóns de gandeiros de aquí van a abandonar en 5 anos. Porque ten unha filla, estudiou en Holanda, outra non sei que e tal, oi, non ten tal, eso cerra, non? Entón, eu penso que aquí, digamos, o leite non deberá servir un pouco de referencia, porque é o valor máis que temos, non? No rural, máis importante, non? Pero eu dudo do relevo generacional, non? Un pouco xa ese constituir, digamos, volver a reconstituir a sociedade rural, non? O torno do produto estrella, que na miña comarca era os pinos no seu momento, non? Era a madeira. Xente vivía da madeira, acomodada e tal, pois, oi, acabouse eso e tal. E agora, pois, debería ser o leite, non sei se hai outras, non? E despois, tiña aquí apuntar unha cousa, pero, bueno, que hai un cambio tecnolóxico, agora a xente valora máis a xestión, as empresas de servicios están nos axudando a valorar as cousas, ou mellor, joder, pero compensa máis pagar que facelo eu, non? Hasta cando, non? Se ti tes un... podes facer unha xestión, e ti dices, oi, eu por 3 céntimos en litro de leite podo ter unha empresa que me fai todos os traballos, por que non? Teño máis tempo para o meu traballo, son máis especialista no teu, no seu. Nesto leva consigo, pois, oi, cal é o modelo de producción, non? Aquí en Europa, nas grandes explotacións, hai sitios, por exemplo, como en Francia, onde hai problemas para crear grandes explotacións, incluso 5 ou 6 gandeiros, non? Que sería como tal, oi, temos unha empresa pequena e facemos unha empresa grande entre 4 ou 5. Entón, hai limitacións, en Inglaterra pasa igual e tal. Entón, aquí en España non a temos. Eu non sei se é súa bo crear entre 10 gandeiros unha explotación grande ou non é bo, non? Pero que sí, que hai unha cousa, eu outro día contaba, porque, bueno, aparte, son socio de Terre Leite tamén, e outro día contaba, eu non sei o que será da industria nos próximos 5 ou 10 anos, non? Pero que sei seguro,
ou estou convencido de que dentro de 10 anos, en vez de 9.000 explotacións, vamos ser 4.000. O tema é como van ser esas explotacións. O minifundio, que lle vamos a facer ao minifundio? Podemos seguir traballando. Bueno, entre paréntesis, nos traballamos unhas 170 hectáreas en 500 fincas. Son moitas hectáreas. Fai 40 anos traballábamos 15 hectáreas en poucas fincas, non? Pero con 40 vacas. E agora, pois, son 170 hectáreas en 500 fincas. A mitad alquilado, como todo en Galicia, non? Entonces, tampouco tes unha seguridade no que vayas a fazer, pero un cambio de modelo hai non? Eu non sei o que vai a pasar, pero que quería deixar. Outro vai seguir outro polo fío. Bueno, o meu caso é moi parecido a Xusto, salvo que son un pouco máis novo, sei menos. Chamo-me Miguel Anxo Seixas e teño unha herdei unha explotación familiar. A nota xeral que eu noto en todas as intervencións, por iso me interesou o modelo irlandés e o modelo sueco, é que sempre pensamos que o labrego é outra cousa. Debe ser como un extraterrestre. Ou ten as esencias da terra, ou é o que ten o vínculo coa erva, ou adora a lúa, non sei. É algo que sempre se presenta como outra. É un labrego, é un ser normal como outra persoa. É dicir, é un produtor. O que pasa é que non o debe de saber. Eu creo que ese é un dos grandes defectos que herdamos hasta ahora. Herdamos unha anomalía. Usted produce leite e ti pertences a unha patronal. Ti eres un empresario. Terás unha vaca, terás dúas, ou que sea, pero somos empresarios. E temos unha mentalidade que non nos axuda. E temos unha mentalidade que si nos axuda. Que nos axuda? A fazaña nosa. O povo galego, e iso terían que escribir dúas memorias pendentes, tanto Turnes como Sánchez, que as ten que escribir aquí Viviana, que se allí dixen que vos tomara notas, é a fazaña dunha grande conquista. É dicir, empezaron case de nada, esforzáronse, empezaron con 40 vacas, 14 hectáreas, fixeron a revolución no campo. O que pasa é que esa fazaña que fixeron non vai acompañada institucionalmente nin polo goberno. Non ten goberno. Non temos unha ordenación do territorio. Xusto ten que matarse con un veciño porque quere plantar uns eucaliptos. Ou ten que matarse con outra persona porque non lle deixa ese prado para arrendar. É dicir, institucionalmente temos moitos problemas. Políticamente temos moitos problemas. Que non sen quen e non están a nosa altura. Temos un goberno que non nos representa ou non conseguimos estar representados no goberno. E ese é un problema. Ora, fazaña pola parte dos agricultores, sí. Grande ventaxa do campo ata agora. Tiñamos un negocio donde producías o leite, eso tiñas vendido. Ese discurso quedou cambiado agora. Ata agora non había ningún negocio no mundo, eu non o coñezo, en que tuveras o produto vendido. Agora temos que empezar a vender o noso produto. Pero como vende unha zapatería, como vende unha tenda de pan que os moletes non lle chegan, sobranlle, algúns días venderá máis e outros menos e quedalle receso, o mesmo problema que teñen os demais. Temos que deixar de chorar e considerarnos unha anomalía. Somos unha empresa que ten que empezar a buscar as súas saídas como os outros calquera. E ter consciencia de iso, e non considerarnos como algo anormal como éramos tora, porque éramos anormais. É dicir, nos nosos comportamentos, nas nosas mentalidades, o fixéronos sentir anormais. Entón, aquí hai exemplos, xente nova que está empezando, que vai ter que empezar a encontrar o seu camiño. Outro error que tamén encontramos na administración, durante anos creuse que había que axudar a todo o mundo no campo sin un criterio. Non había plans de viabilidade, había axudas que viñeron de Europa que se dieron a personas que a mellor tiñan 60 ou 70 anos sin un proxecto. Non é necesario que os fillos herden a explotación gandeira. Que se tua filla queres estudiar física cuántica, por que ten que estar na tua explotación? Ao mira, esa explotación é tentable ou é tentadora para un grupo chino ou para un grupo de inversión, é unha peza boa e venxe a comprar alguén. Pero tampouco hai que pensar que a miña filla ten que estar aliatada como se fose estabulada na explotación gandeira. Digo, filla ou fillo. Que ti que esa tamén é outra mentalidade que temos que deixar escapar. É dicir, o mellor o mundo do campo é dos empresarios, de xente de fora, de xestión, de profesionais,
pero non dunha filla, nin de, dun neto, nin nada deso. Entón, creo que temos que romper o esquema que herdamos hasta ahora, empezar de novo, e creo que Fundación Juana de Vega ten que ser o punto dun partido para o patronal nacional galega. Nada máis. Sí. No, un par de reflexións co que di Anxo. Eu tamén penso que de certa medida sois empresarios, coa peculiaridade que te desvencellados a terra, impactades na paisaxe, que é unha das preocupacións da Fundación. Tamén está tratando de traballar algo co tema do aumento de terras, non é doado. Pero sí é verdade, concordo co que di Roberto, que de alguma maneira hai que agruparse, non? Porque eu podo ter un bar familiar, por falar eso, ou podo ter unha cadea de pizzerías. Ao fin e ao cabo, siguen sendo variantes dun negocio. Mira que non hai na hostelería negocios familiares. Está cheo de negocios familiares. E aí está McDonald's. É dicir, hai que pensar que a todas as formas de sociedade que de asociación mercantiles que hai son utilizables incluso mesmo para facer sucesións, que tamén a cooperativa é unha forma mercantil de agruparse e que ten o seu papel e que pode servir para algunhas persoas sí, para outras non. Pero si sí, este é unha ponencia sobre asociacións e a verdade é que este é un produto complexo que en Galicia ten moito impacto no sociolóxico, na poboación do rural, pero que efectivamente, o que di Xusto, é dicir, isto vai cambiar dentro de 10 anos, 15 anos, será completamente diferente. A min, como observador desde fora, non deste sector, sino do país, pois sempre digo que os do viño folles mellor porque envasan. Poden colocarlle unha marca enriba. Entón, o viño despegou en Galicia e ten bons precios, porque desde o punto de vista, e eu que me di que é un marketing moito tempo, fixo cousas desa no seu día, ten a ventaxe que vos poño unha marca. Nos, vende, nos en este caso, síntome gandeiro, vos vendedes un produto pouco diferenciado. Entón, hai un dos caminos, non? Dos caminos, a mí pareceme, pero se xa vos sabedes mellor, depende da vocación de cada empresa, da dimensión, da situación, da capacidade, da habilidade de cada un, non? Pero hai a posibilidade de, en costes, hai que traballar en costes, hai que traballar un pouco en diferenciación, se podes diferenciarte un pouco. Os costes son unha maneira de diferenciarse, hai outras, non sei se... Sería bon que o mercado evoluíra un pouco, que a xente supera un pouco máis o que era contido graso, tivera en conta outras características do produto, e hai que estar pendente desas evolucións. A gran distribución o que lle importa, precio, estándar, non, que non aquelo é un produto gancho. A min, as reflexións que fixechedes interesaronme moito, pero isto, desde o punto de vista da asociación, ides ter que ir buscando un camiño que pode ser local para negociar, pode ser, hai cooperativas de venda tamén e de transformación, hai todo tipo de variantes, non? Ou pode ter outra dimensión e outras funcións, pero é interesante e desde logo de acordo contigo dentro de 15 ou 20 anos a situación vai ser diferente e haberá todo tipo de transicións, como pasan nas empresas. O mundo está cheo de librerías sobre as sucesións en empresas familiares. Sí, vamos. E é parecido. O fillo non se queda, como profesionalizo isto que ten determinado volumen. Son preguntas que hai bibliotecas. O sea, están desde que se inventou o mundo da xente que ponga a producir algo, pues todo o mundo plantea ese tipo de cousas. As familias son máis pequenas, hai unha chamada urbana forte, é general no mundo, as cidades son o que crece, ¿no? A despoboación rural pasa en todas partes. Pero a miña aportación, Isa, non penso que sí, que chama de como que irades labrego, empresario, si tedes unha explotación, que ter que ser rendible,
que de cara ao mercado mellor diferenciarse un pouquiño, un só ou entre varios, pouco máis. A ver, varias cousas que se me ocurriron ao fío do que falastes, non? Empezando polo último, no viño non hai que esquecer que é un sector que teve unha aportación de diñeiro moi forte de outros sectores. O viño de Valdeorras non se pode entender sin o diñeiro da pizarra metido aí, por exemplo. É dicir que é un parámetro moi co leite non tuvo, que o sepa. Bueno, eu creo que... Tens un viño e podemos repetilo, que iso é moi importante. Bueno. Desde o punto de vista de marketing e de cara á distribución tamén. Se a xente colle aquel e lle gusta, pois vai ir a procurar aquel. Non? Entón, a negociación é moi diferente entre un produto diferenciado e outro non diferenciado. Ben, e despois eu creo que a mí me parece importante o tema da, efectivamente, da, a ver, é dicir, da organización é un instrumento, parece que isto é obvio decilo, non? Pero non é a solución de nada. O digamos, a clave é o modelo que quere seguir, o modelo productivo, etc. Non? E a organización é un instrumento que está ao servicio dese modelo. Ahora, non resolvemos nada resolvendo o problema da organización se o modelo non vale. Se o modelo vale, sí, entonces vale. Pero é un instrumento, non é un fin en sí mesmo. Non? Parece que é obvio, pero a veces... E en canto á continuidade das explotacións, eu creo que efectivamente o sector lácteo está condenado, é dicir, acabou como un, digamos, e cando digo acabou, non sei se tarda 10 anos, 20, 30 anos, e como motor económico do sector rural acabou, sobre todo porque non vai haber continuidade, eu creo que iso é bastante evidente, non? Eu creo que aí, en ese aspecto, eu creo que sí temos un error, é dicir, parece dar a impresión de que seguir no rural e seguir nas explotacións leiteiras neste caso é como un mandato divino. Tú eres fillo de unha persona que ten unha explotación de leite e tens que dedicar a isto, porque o que me gusta a min é ser abogado. A ver. E porque non outra persona que é fillo de abogado e lle gusta isto, non pode facelo. É dicir, eu creo que aí sí que hai que... En eso eu creo que é importante modificálo. Non? E despois, volvendo o do modelo. Claro, sobre o tema do territorio. A ver, nós temos dúas opcións. Unha, adaptarnos ao territorio e á situación, ou dúas, intentar adaptar o territorio a nós. O segundo, aparte de ser un problema ambiental enorme, eu creo que non ten solución, máis que para casos aillados. Non digo que en algún caso concreto non se poda adaptar o territorio á situación dun, pero globalmente eu creo que iso non é posible, nin viable, nin sequera recomendable. Por lo tanto, eso a mellor tamén habría que pensarlo un pouco, non? É dicir, temos esas dúas, e é posible as dúas, as dúas é viable. Bueno, pero quería sobre todo chamar a atención sobre o feito de que non perdamos de vista que a organización, o modelo de relacións, digamos, dentro do sector é un instrumento, non é un fin en sí mesmo. Este é un instrumento ao servicio dun modelo que sea, que eu creo que é un debate que haberá que quedar, porque senón o da organización queda un pouco coxa, non? E por último, eu insisto sobre o tema de concebir ou como negocio ou como modo de vida, por así decirlo,
e con a función social. É moi importante, non é porque sea ni malo nin bon, sino porque eso leva consecuencias determinadas. É dicir, un negocio, punto. É dicir, que a súa parte boa e a súa parte mala. E nese sentido, a veces penso que a mellor é exixir moito, porque unha explotación de 50 vacas, se non digamos de 200 ou 300, non é calquer negocio. Exixe moita, primeiro, moita cualificación técnica, e segundo, exixe mentalidade, quero dicir, mentalidade empresarial. Eu non a teño, por exemplo, non teño ganas de arriscar económicamente nada. Por lo tanto, eu non teño esa mentalidade, nunca me meterei nun negocio, a menos que non me quede máis remedio na miña vida. Para eso tamén hai que valer, como quen dice, hai que ter mentalidade, bueno, saber arriesgar e, bueno, e gustarche facelo e demais, non? E eu creo que a xente que ten mentalidade empresarial é bastante máis minoritaria que a que non temos. Por lo tanto, tamén iso hai que tenerlo en conta, non agora decir por que o meu fillo, a miña filla non se queda aquí. A miña non ten ganas de arriscar, porque non vai con ela. E iso a veces esquecémonos. Unha cousa que comentou Calín anteriormente que creo que sí que está ben comentada. As organizacións están ao servicio dos modelos. Bueno, por dar algún dato, porque eu o sinto moito, pero como son de ciencias, teño que dar algún dato. En Galicia temos actualmente as explotacións que dixo Roberto, sobre 9.000, 10.000 explotacións, das cales 4.000 explotacións están producindo 2 millóns de toneladas e o resto, 5.000 explotacións, producen medio millón de toneladas. Entón, estou absolutamente de acordo en que o modelo de representación e as necesidades desas explotacións son totalmente diferentes. Eu recordo hai bastantes anos, e asistí en algún acto voso de Unións Agrarias, nas cales sí que falabades desas diferentes necesidades dunha explotación. Eu non chamaría industrial, porque tamén hai que ver un pouco que modelo temos. Non sei, eu últimamente estou recluído nun centro de investigacións, pero coñezo moitísimas explotacións de leite. E bueno, a min un modelo no cal traballa unha parella e dan un posto de traballo a alguén alleo á explotación a fin de semana, axuda o fillo, e que están muxindo medio millón de litros, non me parece un modelo industrial. Quero dicir, creo que é outra cousa. Non é unha explotación tampouco de 50.000 litros que está ocupando un nicho en montaña que ten que estar, porque é importante que este, pero igual esa explotación non é capaz de vivir exclusivamente de aquilo que lle aporta a renda, que lle aporta o leite, e necesitará outro tipo de axudas. Pero bueno, o que quero dicir é do que estamos falando, que a mí me costa máis, sempre me vou productivo, coño, do modelo asociativo e da resposta que teñen que dar as organizacións a ese tipo de explotacións, eu creo que ten que ser diferente, porque as necesidades son diferentes, e iso está claro. Logo, sinto moito disentir co profesor Carreira sobre, eu non sei o que vai pasar dentro de 10 anos, eu creo que vai seguir habendo leite. E hai unha cuestión, mirade, en Asturias hai 15 anos se producían 1 millón de toneladas. Había 3 provincias no Estado, en España, que producían máis de 1 millón de toneladas. Eran Coruña, Lugo e Asturias. Asturias o ano pasado creo que entregou por debaixo das 500.000 toneladas en 15 anos. Non sei se por bon ou por malo, eles tiveron outras oportunidades, probablemente o leite en Asturias produce en gran parte na rasa, o que era entre Pirineos, Dios mío, entre picos de Europa e o Cantábrico, e bueno, xurdiron outras oportunidades de negocio. Aquí onde sobreviviu o leite, e é certo que Galicia non é solo leite, bueno, pois igual a xente non ten outras oportunidades e hai xente que quere quedar a vivir aí, eu non sei. Eu estou moi preocupado pola falta de talento, pola falta de preparación, porque non hai xente que teña, hai xente que quere,
producir e que igual non ten os coñecementos. Pero mirade unha cousa, hai 2 anos veu un grupo de prefeitos e de xente importante do Río Grande do Sul e o problema que tiñan era que a xente ali non sabía como producir xente. Aquí en Galicia estamos con unha terceira xeneración de gandeiros e gandeiras, de labregos, labregas, que digamos que hai un savoir-faire que teñen aí a fondo. E iso é un valor, é un intangible, como alguén decía antes, é un intangible que é moi, moi, moi valioso. Porque facer leite non é decir, bueno, mañán cambio o modelo e en vez de poñer soya, poño millo. Ou poño pata, o sea, digamos, tío, dixeches agora acertadamente, é unha, e non me gusta a palabra industria, pero é unha producción moi complexa. Na cala hai parámetros agronómicos, de animales, económicos, medioambientais, manexo de grupos, de, bueno, entonces, bueno, eu quero con esto ser optimista e espero que tamén que os axentes sociais que saiban dar resposta ás demandas que está creando o propio sector, este sector e outros. Entonces, bueno, temos a dispersión que temos e eu creo que na variedade isto gusto, eu creo que non está mal. O sea, que en Irlanda, por exemplo, o sector sí que é menos disperso en canto a diferencia de explotacións. Bueno, tamén foi o modelo que incentivaron eles, igual que en Francia, como dixen anteriormente. Bueno, aquí se tende a outra cousa, pero bueno, aí está. Bueno, vais sendo xa... Non, fala. Digo que o Gallá tiñes ti razón, E o sector vaya para... Non será gracias a min que son dos que non podo beber leite. Pero bueno, ojalá a cousa vaya ben, Pero bueno, tamén hai que prepararse por se acaso vai mal. Decía que xa vai, bueno, xa estamos por encima da hora, o cal quere decir que isto está ben pensado porque a xente que estamos aquí seguimos falando, ¿no? Eu non quería resistirme a decir unhas cantas cousas, non como final, que podemos seguir ainda un poquinho máis, quero decir que a mellor alguén quere decir cousas despois, pero sí que me gustaría decir o seguinte, unha, que aquí estamos convocados para definir ben o que está pasando, porque está claro que non sabemos o que está pasando, non sabemos cal vai ser o futuro. Sabemos que hai algo que está fervendo. Eu creo que despois disto que acabamos de ver, é evidente que hai algo que está fervendo. ¿No? E a propósito dos modelos, si algo sabemos na academia, os que nos dedicamos a estudiar, é que os modelos os inventamos nós. Os modelos non existen na realidade. Os modelos os inventamos nós. Somos os que decimos, hai este modelo e hai este modelo. E a realidade é moito máis poderosa que os modelos. E é moito máis creativa e é moito máis constructiva. E xuntar digamos, a academia, co que non é, ás veces sirve para chegar todos á conclusión de que hai moitos modelos, ¿no? En fin, vendendo zapatos ou vendendo roupa, temos desde Inditex hasta unha señora que fai unhas cousas de liño en Camariñas, ¿no? Ou unhas cousas de... hai de todo. A cuestión é se todo aguante, por qué, ¿no? Logo, porque neste asunto estamos moito co do modelo. Eu creo que o que nos interesa saber que está fervendo e que reflicto que está fervendo no mundo asociativo. Porque, efectivamente, o mundo asociativo é o reflexo social e político de algo que está cambiando. Non é un problema de decir antes o a galiña, non? E polo que vimos, isto ocurre en Irlanda, ocurre en Suecia, ocurre en todas partes, ocurre en Portugal e está ocurriendo en Galicia. Ocurre no ámbito da política, no ámbito da sociedade, no ámbito da representación sindical. E o que nos move aquí é, digamos, levantar acta sobre esta realidade, non chegar a ninguna conclusión aínda, ¿no? Vaya puidéramos. Eu, alguna conclusión sí que teño, polo menos como historiador, e aquí se dixo, creo que o dixo Chelo, eu creo que os labregos, históricamente, fixeron ben, fixeron o que lles dixeron que había que facer, ademais, ¿no? A cuestión é se os demais fixeron o mesmo, e chegaron ao mesmo no ámbito da política, no ámbito da economía, no ámbito da académica, no ámbito da industria. E aí tamén hai que facer alguna reflexión. Cando digo que os labregos fixeron ben, non é por populismo, é porque, efectivamente, foron facendo o que lles dixeron que había que facer. E eles o foron facendo. ¿No? E agora estamos, bueno, digamos, nunha situación máis libre, que non é nova. Porque esta situación de liberdade de fora do mercado xa tuvemos hai 80 anos. E ali xa había labregos, que xa se asociaban e xa interviñan. E algúns os que nos dedicamos ao pasado sabemos algo deso, ¿no? Entón, a mellor sirve de mostra ou o que sexa. Hai unha cousa que me preocupa nesto de... É dicir, me preocupa desde moito tempo, e é que esta idea de que parece que solamente pode haber proletarios ou empresarios. Nada máis. É dicir, ou sea unha cousa ou é outra. E, curiosamente, no ámbito anglosaxón,
falan de farmers, siguen falando de farmers, e levan falando de farmers desde o século XIX, é dicir, labregos, labregas, nin gandeiros, nin apicultores, nin sericicultores, nin... no, no. O sea, son os que se dedican a producir algo no medio rural. E iso é iso. E traballan coa natureza. E traballan con seres vivos. E iso introduce unha variable importante, objetiva e objetivable. E traballan coa paisaxe e traballan co medio ambiente. O producen, o reproducen e o cambian. E xeran residuos. E todo iso, iso sí que é importante, non? Entón, curiosamente, se me permitides, hai algo que me chamou a atención. Que de todos os que estamos aquí, o único que falou da aldea, da familia, da casa, da herdanza e da comunidade, foi o labrego máis grande que temos, o empresario máis grande que temos, que é Xusto. Foi o único que falou neses términos, que a mí me fai pensar, ¿no? Fai pensar justamente de que materia, de que tipo de traballo estamos falando, ¿no? E eu creo, e sigo, eu creo que non hai unha actividade industrial, hai un esforzo desde moito tempo por convertir, por poñer as vacas en estanterías, como decías ti, moi ben, en anaqueis, pero todos sabemos que eso é imposible, pero pódese facer, ¿eh? Eu vinas, desde logo, en Texas, vinas así. Pero, bueno, eu creo que a sociedade europea non está preparada para eso, ademais. O sea, non vai comer esa carne, como non vai andar con pistolas. Outra vez, que xa anduvo. Entón, a ver, a outra cosa que quería comentar en relación con isto, eu creo que a mí me gustaría darvos, bueno, eu teño, creo que vos teño que dar unha mala noticia, sinceramente. E é que... a idea de que nestas últimas movilizacións, por primeira vez, tuvestes moito apoio os gandeiros da xente das vosas comarcas e na cidade vos saludaron, ou moi mal conozo a sociedade rural europea e galega que levamos estudiando desde moitos anos, ou é un espellismo. Porque a xente nova está absolutamente desidentificada do mundo rural, desidentificada da producción agraria, e están educados no cuidado co maltrato animal, no cuidado coa contaminación, etcétera, etcétera. E cando nos demos, cuidado con ese espellismo, porque cando vos dedes conta, vais a chegar a Santiago e vamos tirar ovos. Por moito que algúns digamos que non pode ser eso. Que eu creo que eso, é dicir, o que se acaba de vivir na última movilización, de verdade que eu creo que é un espellismo, E houve aí unha contención entre un apoio político. A ver, un apoio político que ven desde hai 150 anos, Son unha cousa que é moi bella, de Dios. E unhas novas formas que, igual que ocurre nos vosos sectores, están ocurrindo na sociedade. É dicir, a preocupación por como se trata os animais ou por o que se contamina ou non, hai que incorporala. E a cuestión de que fan os gandeiros pola sociedade. Tamén, é dicir, moi ben, vos pedides e vos quedades. É dicir, poño un exemplo. Nos, aquí temos unha persona... Poño un exemplo, bueno, non poño ese exemplo porque é demasiado concreto e próximo, ¿no? Pero, en fin, non hai... Os intangibles están claros e están desaparecendo, pero os tangibles non se ven. Es decir, en todos os países europeos, as organizacións agrarias apoyan ou teñen medios de comunicación. Aquí non. As veces non comprenden o periódico, que van a ler o bar. Entón, es decir, hai cousas que hai que empezar... Os empresarios teñen responsabilidade social, corporativa. E iso significa que hai que darlle á sociedade, hai que facer fundacións, hai que... Non vale para unha cousa así e para outra, non. Estamos nese camiño entre unha beira e outra, e ao mellor, en fin, o discurso de Calín é un, o meu é outro, de César é outro, ao mellor nos caemos todos no medio do río, intentando pasar dun lado ao outro. Unha cousa que me parece importante que saliu tangencialmente que estaba no de Calín e que creo que mencionou Chelo tamén, que é a cuestión de facer escola, lle chama Chetí, non? E agora, a ver, eu creo que, contra o que moitas veces decimos, e unindo todos varios discursos, ninguén sabe aproveitar máis e facer máis beneficio que os que manexan produtos agrarios e a naturaleza. O sea, eu creo que a nosa historia na emigración e en Galicia é a historia de saber sacar partido e cartos e recursos de todo. E xa non son solamente 9.000 explotacións. É a nosa historia colectiva, mayoritariamente, ¿no? Digamos, Zara non está aquí por acaso. Nin Pescanova, nin outras grandes empresas. E non somos unha potencia no leite, tampouco por acaso. É dicir que ese fustigarnos creendo que non sabemos facer o noso traballo ou que non podemos vivir e sacar beneficio, ainda que seña vendendo tomates ou, bueno, eu compro unhos ovos da casa carísimos. O sea... Claro que a xente sabe sacar beneficio. E eu creo que, además, eso nunca se pode botar fora, non?
E tamén saben facer o seu traballo, que eu creo que aí hai outro problema, ¿no? Es decir, eu creo que os labregos os convenceron de que non sabían facer o seu traballo. E iso ocurre a partir do ano 46 en todo o mundo, como decía, igual que ocurre en Suecia, pero que desde hai 150 anos había algo que hoxe non hai, que era centro de extensión agraria, espacios de investigación, e que nos últimos 20 anos, en España, polo menos, foron liquidados. O INIA, o que logo deu lugar a Mabegondo, ten 120 anos. E hoxe non existe. E vos, aquí sí que vos poño un exemplo moi concreto. Sabedes cantas materias de economía agraria hai nas cinco facultades de economía das universidades galegas? Donde se estudia comercio internacional, marketing, todo o que queirades. Pois eu levo contando desde hai moitos anos dúas. Unha en Vigo, optativa, e outra en Santiago, optativa. Vale. No, xa sei por onde vas, pero o problema é que ninguén pensa e ninguén atende. E entón, se ninguén pensa e ninguén atende, o asunto non pode ir ben. O único que hai é desesperación, ¿no? Moitas veces. E logo remato. Históricamente, a relación das casas, que no fondo era o que falaba Xusto, ¿no? O sea, eso que chamamos explotacións, que en realidad son as casas que producen, son as casas, ¿no? O sea, e moitas das vosas ganderías se chaman casa, o que sexa, Quintián, ou como sexa. A relación que se establece, ou a forma de asociarse, sempre tuvo as mesmas pautas, e que me corrixan os que estudiaron isto, que son, bueno, aquí faltan algúns. A relación co Estado, que é o que fai as políticas, e a relación co mercado, que é o que é onde compras e onde vendes. En eso consisten as organizacións agrarias, independentemente do modelo. E, ao final, o que foi salindo aquí, eu creo que foi eso. Non pretendo establecelo como verdade, ni moito menos, pero que as cooperativas son de insumos, claro. Hoxe estaban aquí os irmantiños, que ao final non pideron vir, que é unha gran cooperativa que funciona de maravilla nesa lógica, que é unha lógica pues, bastante tradicional. Nunha dimensión ou noutra dimensión, máis local ou máis global. E a relación co Estado, a negociación de precios, o que sexa. E hoxe o que estamos vendo é que, bueno, todo eso está moi fragmentado. E tampouco pasa nada porque este fragmentado. O que pasa é que para distintos niveles e distintas necesidades, a miña conclusión é que non pasa nada porque haxa distintas solucións. Non é, non vamos a reconstruir as unións agrarias, bueno, non as unións do século, de principio do século XX, eso non vai ser, haberá distintas formas, e xa está, ¿no? Porque vai haber solucións distintas, e non un modelo, nin dous, ¿no? Breve. Bueno, quería decir que creo que concordo que as movilizacións, bueno, non sei se é espejismo ou se non, pero o que si digo que a partir das movilizacións que houve en setembro, eu creo que vai haber un antes e un despois, ou quero pensalo. En canto a apoio da xente, si que tivemos, si que se ti, que vamos, penso que foi algo palpable. Quizás menos en diciembre por outros axentes ajenos a que estén con nós ou non a xente. En canto ao produto diferenciador, por decir algo, sí que temos un produto diferenciador. Cando empecei, un día falando co laboratorio, eu estaba ca moral baixa, como pasei dos ou tres anos, luchando, e díxome, mentres que non crees no teu produto, non vas a vender. É certo, temos un produto diferencial porque estamos producindo un leite de primeira calidad, que nada ten que ver co industrial. E despois, en canto ao apoio, xa termino, xa remato, penso que é importante, que eu sempre o digo, da xente, sí que hai moita xente, bueno, o esto do maltrato animal, e tal, bueno, si pode parecer un espellismo, pero eu vou dar un dato. Na nosa páxina que temos de venta de leite, cando colgo unha foto en relación, por exemplo, outro día un cliente de Madrid colgou unha foto de uns yogures feitos co noso leite. Tuvo 22 me gustas, o sea, moi pouco, e 783 visitas. Onte colguei unha foto de Julio, que é meu marido, cunha vaca donde explicaba a xente cando entra nunha nave co que pode identificar se as vacas están ben cuidadas ou non. Tuvo 3.230 visitas.
3.200 visitas e 95 me gustas. E foi compartido 11 veces. Somos unha empresa a nivel local. Quero dicir que a xente sí que está interesada en saber o que está detrás dun produto. Entón, eu penso que é moi importante a escola. Penso que Galicia é moi rica, solamente temos que poñer en valor a administración que nos, coller un plan exacto. Vou despedirvos porque quería decir que a Fundación sempre vai intentar botarvos unha man no que na medida que podamos, porque para isto estamos. Este é un faladoiro que trata especificamente sobre temas de rural. E eu que me baso moito en modelos económicos, debo ser o único economista aquí, algo que empresariais, pero o que ten de impacto social nos modelos económicos que toca a terra. E a terra é o único recurso de capital limitado. Por lo tanto, desde o punto de vista social, ten un impacto. Outra cosa é que a xente prefire plantar eucaliptos ou non, ou dedicarse a producir viño, pero sí que ten un impacto social. Para nós é moi importante, na medida que somos unha fundación orientada a tratar de botar unha man no rural, que tocamos un tema que é un recurso limitado no mundo, que cada vez no mundo somos máis xente, e que producir ben cousas ten moito valor como xenerador de valor. E se eu lle boto algo en cara á administración, es que están pensando sempre nas startups e non se dan conta que a riqueza moitas veces ven de abaixo, de que a xente teña moitos medios. Logo farán startups do leite. Eu, falaste do rural. Eu, que cheguei a traballar no Banco Pastor no 75 e posterior fora, antes no 72, digo, si en aquel momento coño un político de Franco, ou dos que chegaron logo, e lle pregunto, cales van ser os factores do futuro de Galicia? Dirán, a biotecnoloxía, a informática, as comunicacións, xa dicían o mesmo. Alguén pensaba que en Galicia iba a tener a primeira empresa mundial de moda? Está en nas vosas más. No vos fiéis demasiado do Estado. Tratar de asociarvos, de adaptar as formas. É máis importante fiarse dos socios que tratar de ser moitos. Hai que ter importancia, si os asociades, con xente que vayan na mesma dirección, pero iso é unha recomendación xeral. O modelo económico voso traballa co territorio e iso é un activo social. Pero hai, fora deso, é unha actividade productiva que ten que ter un estudo de costes aceitada, un produto cos estándares de primeiro nivel e así como se triunfa. Nada máis. Simplemente dicir que comparto que Walt Disney fixo moito daño ao noso sector, desde que o feito de que os animales falen fixo moito daño ao noso sector. Dicirvos que nas mobilizacións do mes de setembro non vos podedes imaginar a cantidad de xente nova, xente moi nova que estaba na rúa, o sea, gandeiros moi novos que queren ser gandeiros, pero moita, moita, porque eu tamén pensaba que realmente éramos un sector totalmente avellentado e non é así. Moita, moita xente nova que quere ser gandeiro. E despois dicirvos que alguén dixo algún día que xa fabricarán por nós. E agora, desgraciadamente, estás dicindo, xa producirán outros, mentres que teñamos cartos para comprarlo. É a miña última reflexión. E non esquezamos que estamos nun estado que considera que a parte da identidade nacional é o toreo. Entón andan aí a tolear. Lembro-me sempre daquele bello debuxo de Castelao, do paisano co paraguas colocado vendo un cartel en Santiago de corrida de touros, e o paisano pensando, lástima de bois. Bueno, xa... Thank you.